Estes esta tarde, a pesar do inclemente tempo que, que hai hoxe, imos continuar a nosa xornada con unha mesa redonda que ten unha particularidade, que esta mesa está deseñada como unha actividade que trata de recoller os debates que se foron desenvolvendo ao longo deste ano nos encontros que fixemos, estes encontros dos que vos falaba esta mañán, Comunidades e Patrimonio Cultural Inmaterial. Por lo tanto, as persoas que están aquí están cada unha delas representando os debates e as cuestións que xurdiron en cada un desos encontros que trataban, como vos comentamos tamén, de manifestacións de patrimonio cultural inmaterial moi dispares, tanto en canto tipo de manifestación, a súa complexidade, a situación de salvagarda, etc. O primeiro encontro que celebramos foi un encontro dedicado á música, ao canto e ao baile. Non vos vou desenvolver moito os currículos de ningunha das persoas, pero vou facer así unha breve introdución que explique por que teñen relación con este encontro e que por eso están aquí. No encontro da música, ao canto e ao baile, que é un encontro que se celebrou en maio na Fonsagrada, e xiraba alrededor da incoación desta manifestación como ben de interese cultural. Nos acompaña das persoas que participaron nese encontro Ana García Lenza, que é licenciada en Filoloxía Hispánica, pero non está aquí pola súa condición de filóloga, sino porque pola súa relación coa música e o baile tradicional, tanto como practicante, non? Como no seu activismo pola salvagarda de este tipo de manifestacións e forma parte da Asociación Andar cos Tempos, que traballa a prol da transmisión igualitaria e libre de estereotipos sexistas do patrimonio inmaterial e colaborou coa Comisión de Informes do Consello na elaboración do informe que o Consello elaborou sobre esta incoación para a declaración de Vic da música e o canto e o baile tradicionais. Despois deste encontro, o seguinte encontro que celebramos foi o encontro que se desenvolveu en Ribeira sobre os oficios do mar, no que puxemos en relación dúas manifestacións, dous oficios tradicionais. Un era o da Carpintería de Ribeira, que ten este recoñecemento como ben de interese cultural, e para o que se creou este órgano de xestión do que falábamos tamén pola mañán, puxemos en relación ese oficio con outro oficio que non ten este recoñecemento patrimonial, pero que seguramente é merecente co mesmo nivel de salvagarda que o oficio das redeiras. Manuel Chaín, aínda que arquitecto e compañeiro si ten un coñecemento moi próximo e moi do mar e da súa realidade, pero el vou quitar isto porque seguro que pero el é un dos integrantes deste órgano de xestión que se creou no seu momento para a xestión, a salvagarda da Carpintería de Ribeira. E, polo tanto, está aquí máis en calidade de iso que de arquitecto que nos traballamos máis co material que co inmaterial, aínda que apreciemos o inmaterial. O terceiro encontro que celebramos, que foi en xullo deste ano, xirou alrededor da rega tradicional e foi un encontro que se desenvolveu un pouco ao fío da ampliación da candidatura para a inscripción na lista de patrimonio mundial da rega tradicional. Sabedes que hai esta manifestación está inscrita nesta lista de patrimonio mundial nunha candidatura na que nin o Estado español, nin Portugal, nin Francia estaban involucrados. Por lo tanto, ahora mismo está en trámite unha ampliación desta candidatura que incluya os sistemas de rega tradicional nestes ámbitos.
Tivemos aquí un encontro no que reunimos a moitas comunidades de regantes e de rego que están intentando revitalizar ou recuperar a xestión da auga que tradicionalmente se desenvolvía nestes lugares e parroquias e ao mesmo tempo recuperar a materialidade das infraestructuras hidráulicas que permitían ese rego. Nesa encontro participou como co-coordinadora con Ana Estevez e comigo Ángeles Santos, que tamén é arquitecta e autora dunha tese titulada A xestión da auga e a súa influencia na construción do territorio. Ela está implicada nesta candidatura ou na elaboración desta candidatura e na súa tese nos seus traballos previos de preparación da tese e creo que posteriores está moi implicada e ten unha relación moi directa coas comunidades que están intentando recuperar as infraestructuras de red. Tampouco son regantes. O noso seguinte participante que representa o último dos encontros, que é un encontro que celebramos alrededor das danzas blancas en Mondariz, si é danzante, si é danzante, ele membro, o sea, se trataba de tratar unha manifestación singular que se desenvolve en ámbitos en moitos lugares de Galicia que ten bueno, unhas características comuns e tamén moita diversidade, pero que en cada un dos lugares nos que se desenvolve ten unha comunidade portadora moi definida e moi clara, no? E que mantén pois, os seus rituais, as súas formas de celebración que teñen continuidade e algunha delas se recuperou, pero a maioría teñen continuidade. Clemente leva danzando moitos anos, non vou decir cantos, pero moitos. El participa no grupo de danzantes da Cervela, no Icio, e bueno, é coñecedor da problemática da transmisión deste tipo de danzas e das súas singularidades. Ben, como vos decía, a mesa está deseñada un pouco para poñer en común todas estas reflexións e para realizar este debate eu o que fixen foi elaborar unha especie de síntesis de cuestións que xurdiron un pouco en todos os encontros, aínda que non en todos estaban formuladas da mesma maneira, senón que en cada un co seu enfoque particular e a partir dunha pequena introducción lles farei unha pregunta e despois a miña intención é particularizala un pouco a cada unha das manifestacións dos encontros que vimos. A miña introdución empeza con unha frase que nos trasladou Sara González Cambeiro no encontro da Fonsagrada que bueno, su directora, creo, bueno, non sei, ven do Ministerio de Cultura e traballa co patrimonio inmaterial, que nos dixo que o patrimonio cultural inmaterial expresase en xerundio, empregase facendo, cantando, bailando, regando, e nese mesmo encontro se formulou unha disyuntiva que a mellor o é ou non o é, que é se as comunidades manteñen o PCI ou é o PCI, o sea, manteñen as comunidades o patrimonio cultural inmaterial ou é o patrimonio cultural inmaterial o que crea as comunidades, non? Os portadores constitúen unha comunidade porque teñen un patrimonio cultural inmaterial común e compartido que é o que lles dá un sentido de identidade e pertenza que está ligado á práctica e transmisión dese patrimonio inmaterial coa que están comprometidos. Como nos encontros falamos de manifestacións moi dispares en canto a condicións da súa práctica, do tipo, dimensión, heteroxeneidade dos colectivos que integran esas comunidades portadoras, unhas que están ligadas a actividades productivas, como era o caso dos oficios do mar, outras a actividades económicas, outras a festivais, rituais, etc. A primeira pregunta que eu lles trasladaría sería cal é a relación das comunidades nas distintas manifestacións, a de cada un deles, o a que cada un deles representa, co seu patrimonio cultural inmaterial. Teñen conciencia do seu valor cultural, identifícanse a si mesmas como portadoras e como responsables da súa transmisión e salvagarda, e se é ese patrimonio para elas un elemento realmente identitario que crea a comunidade. Particularizando a pregunta, vou empezar por Ana Lenza. No caso da música, o canto e o baile, un dos problemas é realmente identificar
se iso é unha única manifestación e se é unha comunidade que poda englobar a esa manifestación ou representala, non? E en que medida o compartir, non? A práctica e a transmisión desa manifestación ou das manifestacións que se engloban aí crea comunidade e identidade. Vale, moitas gracias. Antes de nada, a Ana Esteves e a Teresa por convidarme a estar aquí, o Consello da Cultura Galega, en concreto a sección de Patrimonio e Bens Culturais, por organizar estas xornadas, todo este ciclo de xornadas. Bueno, en torno ao patrimonio cultural inmaterial e máis aínda por darnos voz ás comunidades portadoras, que me parece algo moi relevante que pois se cadra non sempre acontece. Bueno, eu, como comentábamos, estou aquí como membro da comunidade portadora diso que se chama música e baile tradicionais, sexa o que sexa iso. Eu, antes de empezar a ter algún contacto con legislación normativa, alegacións e cousas distas, non tiña nin idea nin do que era unha comunidade, nin do que era un portador, nin nada disto a nivel patrimonial. Empecé a manexar estes termos en 2018, cando fixemos as alegacións a un primeiro intento de declarar o baile tradicional que acometou a Xunta de Galicia daquela, non? Eu agora manexo estes termos, pero ao meu redor, a xente que vai comigo a unha foliada, cando lle digo comunidade portadora, pois mírame con cara de que esta señora de onde son, non? Bueno, creo que bueno, esta situación miña daquela de, bueno, pois non saber moi ben de que estamos falando, pero si estar aí nunha comunidade, pois é un pouco o que pasa en xeral, non? Non somos moi conscientes, ou mellor non estamos reflexionando todo o tempo de si somos unha comunidade ou non, pero sí que hai no colectivo de xente que canta, que baila, que toca, unha conciencia pois de que estamos facendo algo que nos relaciona unhas raíces, non? Con algo que ven de atrás, que ao mesmo tempo nos permite tecer rede coas outras persoas que fan o mesmo ca nós, e que de alguna maneira estamos formando parte de algo que é máis grande e que nos vai a trascender. Entón, creo que iso é pois, ter conciencia de comunidade, ainda que non lle chamemos así, non? Perdón. Un pouco como o que pasa coas linguas, non? Que a xente sabemos moito sobre a lingua que falamos, pero non reflexionamos moito sobre ele, non? En todo caso, isto da música e o baile tradicionais sería difícil determinar de que estamos falando e, por tanto, si é difícil decir que baile e música tradicionais, un pouco na liña do que falaba antes con Concha tamén, pois tamén o é determinar cal é a comunidade, pero as persoas que estamos aí entendemos a etiqueta e identificámonos, quero dicir, se cadra a etiqueta pois non é moi correcta ou a mellor era mellor utilizar outra, pero pois eso, sabemos que tipo de música vai haber nun concerto de música tradicional, sabemos como temos que bailar se imos a unha foliada, e incluso, pois, a veces ata se utiliza este término de comunidade, somos tradis, non? E identificámonos pois, por rasgos externos, sabemos a onde temos que ir para atopar outras persoas cos mesmos intereses que a nós. Entón, pois, creo que a comunidade, pois, está claro que de alguna maneira pois existe, non? Bueno, despois, dentro da comunidade hai colectivos que están organizados, pois en forma de asociacións culturais, algunhas delas folclóricas, outras que non. Hai persoas relacionadas con estes bens patrimoniais en asociacións xuvenís, asociacións de veciños, comisións de festa, e hai un montón de xente individual, pois como a min, non? Que practicamos e que somos portadores, non? Entón, pois é un pouco difícil determinar quen son as portadoras, ou somos moitísima xente portadoras deste tipo de bens, non? Entón, bueno, é un ben, son varios que me preguntabas, como comunidade eu creo que hai conciencia de que é un todo e de que é difícil compartimentalo ou dividilo, pero a nivel de poder acometer medidas legais como unha declaración BIC ou
unha declaración institucional dese tipo, eu creo que é demasiado grande e difícil de abarcar. E como con todo isto, que facemos para facer ese traballo previo de inventario, identificación, catalogación, análise, algo enorme, non? Porque estamos falando de un montón de formas de bailar distintas, de melodías de un montón de tipos diferentes, bueno, toda a lírica, non? As letras das cancións, non sei, hai os saberes asociados á construción de instrumentos, etcétera, etcétera, non? Entón, bueno, de alguna maneira eu creo que é a práctica a que nos fai comunidade, efectivamente, respondendo á última parte da túa pregunta, que é, pois, cantar, tocar, bailar o que nos fai que sexamos unha comunidade non é que a comunidade exista previamente, non? Senón que sae dai. E, bueno, o que sí me gustaría salientar é que hai moita diferencia entre unhas persoas portadoras e outras en canto a súa conciencia de que iso que eles fan ten un valor cultural, tamén diferencia en canto a canto se sinten responsables sobre a continuidade dese patrimonio, non? Creo que hai xente que canta, toca, baila sen ningunha conciencia patrimonial, quero dicir, pois, desde, pois, unha rapazada que está nunha actividade extraescolar, pois vai a eso porque é o que hai na súa aldea ou porque é o que lle cadra ben por horario, non? E son portadores tamén, cuidado, non estou dicindo nada, pero digo que non teñen o mellor esa conciencia dese valor cultural, ou, bueno, tamén hai, por exemplo, mestras, persoas que dan clase de música ou de baile en castelán, o cal me parece, por exemplo, unha ruptura moi simbólica, moi potente, non? Entre os saberes que están transmitindo e a comunidade na que se supón que se inserta. Entón, bueno, pois esa xente eu entendo que non ten o mellor este sentido da responsabilidade, bueno, é a miña opinión, non? Tan desenvolvido, pero despois hai xente que sí, que ten unha conciencia de que iso é algo pues, moi valioso e que é algo que forma parte da súa identidade persoal e que non son capaces de estar no mundo se non é como, pues, como bailadoras ou gaiteiras ou, vale, e vinculan iso tamén moitas veces con activismos, pois, defensa contra o despoboamento rural ou a favor da lingua, vale, como que é un pouco parte da súa identidade e da súa, non sei, maneira de estar no mundo, non? Bueno, non sei, creo que en Galicia todos estamos moi de acordo en que o baile e a música teñen tradicionais, teñen un valor cultural importante, non? Incluso a xente a que non lle interesa moito, non ten maior vinculación con isto. En Galicia hai miles de foliadas, dúcias de asociacións culturais de música e de baile, non? Que agrupan a centos de persoas, en fin. Entón, bueno, pois sí, creo que a comunidade da música e do baile tradicional o é en función da súa práctica máis que por existir previamente, que somos moi conscientes dese valor cultural e que somos, bueno, pues bastante responsables en relación con ese patrimonio que custodiamos, non? Moi ben, gracias, Ana. Manolo, no caso dos oficios do mar, hai unha cousa na que se insistiu moito neste encontro é que estamos falando de oficios, que é unha actividade económica e é a forma de vida das persoas portadoras, non? Aínda que hai outras persoas implicadas, aquelas que teñen relación con esa actividade, que non a desenvolven, pero son beneficiarios ou utilizadores dos produtos, non? Destas actividades, destos oficios, non? Que se producen. Aí hai unha peculiaridade en canto que o concepto de comunidade portadora se mestura con este concepto de, bueno, pues de dedicación laboral, non, ou profesional. Como se ve desde ese ámbito este concepto de comunidade e identidade? Bueno, eu creo que cando estamos falando de manifestación de patrimonio cultural inmaterial que teñen que ver cos oficios, esa dicotomía dase sempre, non? Alguén traballa, fabrica, construe algo porque alguén o necesita, compra ou
tire para poderlo utilizar. E se non se dan as dúas partes, as dúas patas dese banco, pois non é viable, non? Neste caso habría unha terceira pata que é aqueles que lles gusta, estudan, conservan eso simplemente como unha cuestión cultural, non? Sería o que completaría o aspecto de patrimonio cultural inmaterial. As redeiras, os carpinteiros de redeira, calquera oficio, eu entendo que o fan porque lles por un tema de emoción que saliu esta mañá, o sea, emocionalles desenvolver o seu traballo, un traballo que aprenderon, que lles aprenderon os seus pais, ás veces, os seus mestres, non obradoiro, non todos veñen de familias nin de redeiros, nin de carpinteiros, é probable que todos veñan de familias vinculadas co mar, sea con un ámbito territorial dun espacio físico, non? Vinculado ao mar, porque nalgún sitio ten que vir a tradición, non? O interese, pero non directamente de familia, de oficios que se hereden del pai. Pero claro, é un oficio. Eso levaba e expoñían da dicotomía que conserva perfectamente o oficio tradicional de carpinteiro de Ribeira, construindo barcos de madeira, pero que o compaxina con un outro oficio que é construir barcos que no mercado teñen máis saída e que lle proporciona os réditos, os cartos necesarios para sobrevivir. Ao mesmo tempo é imprescindible que existan tamén os que están dispostos a mercar esos barcos, a cuidalos, a utilizalos, a mantelos, non? Para darles traballo aos carpinteiros. Co cual, eu creo que neste caso, se intentamos caracterizar esa comunidade, de esa comunidade forman parte os dous colectivos, cada un cos seus intereses. Cando falábamos cos colectivos de carpinteiros ou de redeiras en órgano de xestión da Carpintería de Ribeira, os intereses dos carpinteiros de Ribeira son intereses profesionais, legais. O sea, eu quero un recoñecemento, eu quero poder asinar un proxecto de un barco e non ter que falar con un enxeñeiro naval que non sabe nada de construir barcos, que lle teño que pagar unha cantidade para que o meu barco que eu fabrico, como se leva fabricando toda a vida, poida navegar. As redeiras querían que as igualasen laboralmente cos mariñeiros dos barcos, non? Cosa curiosa, non? Porque unha redeira para mí sempre é alguén que estuvo en terra firme, non? Pero desde o punto de vista dela e desde o punto de vista laboral é moito máis ventaxoso estar enrolado nun barco que non ser un artesán, non sei que categoría laboral que teñen, que non era unha categoría, non me lembro, pero unha categoría moi absurda, pensando en alguén que cose de países, non? Co cual lle impide xubilarse, lle impide xubilarse a unha idade determinada, lle impide ter unha serie de beneficios non sei, está unha cousa tan obvia que montaban como que se non pescan, elas non amañan redes, pero elas non cobran. En cambio, os mariñeiros enrolados nun barco que non pescan, no tempo que o barco está amarrado no porto, están cobrando. Bueno, pues algo tan obvio como eso, pois a normativa laboral non o entende. Pero eso tampouco ten que ver co patrimonio cultural inmaterial, ten que ver coas normativas laborais, que supoño que en moitos máis oficios danse esas dicotomías. En este caso creo que tamén é interesante o tema dos que nin teñen barco, ni ao mellor ni navegan, non navegan habitualmente, e non os construen, pero que traballan ou se interesan ou apoian ou estudan esos aspectos, non? Van aos encontros, cando fan encontros, animan a que nos visitan cando fan están facendo un museo a flote dos patexeiros en Sada, a xente que está disposta a ir a ver ese museo e darlle vida, non? Porque un museo solo pechado, ainda que en este caso está aberto ao aire libre, pero se ninguén ve o que está ali exposto non ten moito sentido. Están os barcos mellores nun garaxe que se estropean menos. Eu creo que esas tres partes forman sempre parte de calquera manifestación inmaterial, sobre todo nas que son oficios que xeneran un valor económico, non? Que acompaña. Gracias. Só me
cando comentamos as redeiras, me chamou moito a atención ese encontro, un pouco a reivindicación de somos redeiras, non somos outra cousa, ¿no? Que un pouco, visto desde fora, parece que a oportunidades laborais, ¿no? Vinculadas á artesanía, etcétera, parecería unha oportunidade, pero hai realmente unha conciencia de esa non é o noso oficio, ¿no? O noso oficio é o de deseñar, construir, fabricar redes, ¿no? Aí non sei se é un certo orgullo profesional ou realmente é un sentimento de identidade de rexeitar, non? Ser transformados noutra cousa, non? Sí, eu creo que é un orgullo profesional que eu creo que é moi propio das traballos que se fan coas mans, dos traballos dos artesáns, que é facer ben un oficio da forma que eles saben facelo e coas técnicas que eles saben facer, non? Ainda que os arquitectos non tiñamos moito que ver con iso, pero si é algo que nos toca máis de cerca. Eu lembro cando os canteiros nas obras ou os albaneiros das obras tiñan orgullo do seu oficio. E un canteiro parecía mal que lle puxeras a poñer pladur. Ainda que fora moito máis cómodo, traballaba moito máis quente, a mellor cobraba máis se se especializaba, pero o seu oficio era ser canteiro. Era diferente un canteiro un mamposteiro e un mamposteiro un canteiro un albanel, non? Pero non quere decir categorías laborais, nin quere decir maior valor dentro da obra, senón que o meu oficio é este. E podo saber facer outras cousas, pero o meu oficio é este. Eu creo que me recoñezas. Ben, grazas. Pasamos á seguinte, imos indo por orden de celebración. No caso da rega tradicional, o que vimos é que hai moitas comunidades intentando recuperar o funcionamento dos sistemas tradicionais, donde, por un lado, hai esta necesidade de crear ou de recuperar estas formas de xestión e, por outro lado, o ligado, claro, que está isto coa materialidade, o sea, as infraestructuras necesarias, as necesidades de uso, ¿no? Entonces, aí como se recoñecen estas comunidades? Realmente se identifican como comunidades portadoras no concepto que manexa a normativa de patrimonio cultural e material ou teñen un sentido máis utilitario, teñen realmente esta conciencia de estar salvando, rescatando un patrimonio inmaterial, un patrimonio UNESCO. Ben, o tema do tema da rega, efectivamente, é un manexo da auga en Malcomún. Entón, eso xa, por estar xestionando un recurso que hai que chegar a acordos, como organizarse, como facer labores conxuntas, como dividir o recurso, como resolver os conflictos, todo isto, e aquí sí que está como moi definido, que creo que se comentaba esta mañá, non? O concepto de comunidade, que comunidade é? Aquí está claramente definido a xente que ten os dereitos de rega, non? Por eso, que estes sistemas comunais de reparto de recursos pues son instrumentos de cohesión social nos territorios como moi importantes, non? Efectivamente, o valor fundamental destes sistemas está na auga e poder cultivar as leiras que están alrededor das aldeas, non? Bueno, ademais de outros manexos como máis complexos da auga que teñen que ver ca fertilización dos solos, ese tipo das cousas. Entón, claro, as comunidades teñen moi claro que o valor fundamental é o tema da auga. O valor cultural e patrimonial se engade, pero que estes sistemas teñen muitísimos máis valores. Os valores efectivamente productivos, ambientais, ecolóxicos e tamén paisaxísticos, non? Hai moitas comunidades de regantes neste momento que desapareceron ben porque desapareceu o xeto polo abandono do cultivo que tamén se comentábamos esta mañá, ou ben directamente porque desapareceron as comunidades porque desapareceu a xente nas aldeas, non? Nos comentaba Vicente que hai 7.000 aldeas abandonadas, non? Isto todo un coñecemento que estamos a perder, non?
Efectivamente, pero aquelas onde existe o INDA se mantén, e sobre todo vimos aquí na reunión onde existe unha persona que pode ser un dinamizador, non? Nos encontros que tivemos aquí pois a Víctor que veña representando de Infesta a Chema que están recuperando o tema dos corvos en Teo. Viñeron Bernardo e Adrián tamén que están recuperando. Personalizo porque son, ao final son os dinamizadores e que son as propias comunidades as que están desde o interior revitalizando a súa práctica e para eles sí que consideran o tema patrimonial como unha ferramenta, porque ademais sí que necesitan como moitos instrumentos e ferramentas para empoderarse e poder facer esta labor de revitalización, non? Porque bueno, xa vimos por un lado, é unha maneira de valorizar a práctica para o resto da sociedade tamén, e despois, pois tamén frente ás políticas estas como máis sectoriais de augas, de medio ambiente, incluso as políticas de planificación hidráulica das confederaciones hidrográficas que o que vimos que o ben as ignora ou que directamente as fai desaparecer, non? Entonces necesitan as comunidades como moitas ferramentas para poder empoderarse e defender estes dereitos, este mantemento do tema da rega tradicional, non? Porque os coñecementos que atesoran o patrimonio que atesoran, eu non sei se son moi conscientes ou non, pero é impresionante e moi diverso e saiu tamén esta mañán, non? Desde uns coñecementos ecolóxicos locais sobre suelo, sobre plantas, sobre animais, sobre agua superficial, sobre agua subterránea, sobre a xeografía, sobre construción tamén, que vai aparellado con todo o sistema material. Tamén teñen unha dimensión social como comunidades como moi importante, porque hai toda unha serie de normas consuetudinarias de como organizarse para repartir equitativamente os recursos e ademais para resolver os conflitos internamente, que todo eso tamén estamos vivindo unha desarticulación das comunidades, unha perda dun patrimonio que é impresionante e que ademais nos interesa moito de cara ao futuro. O tema da toponimia é impresionante, como se chaman os temas da auga en cada unha, efectivamente as metáforas que fan relación á humanización do tema da auga é preciosísimo, non? Os ollos da fonte e un montón de cousas, simplemente xa no léxico hai unha riqueza impresionante. Temas de determinadas marcas para cambiar os turnos da auga, que eso espacialmente son puntos significativos dentro da comunidade onde se reunían e tamén teñen trascendencia. Todo eso pois está no patrimonio cultural que manteñen as comunidades, pero que non está escrito en ingures, o sea que onde se fan os sorteos. O patrimonio que atesoran é riquísimo e ademais nos sorprende constantemente, non? O outro día Emilio dunha comunidade das Vidas, bueno, eu por certo me convertín tamén en Ángeles Adorremos, co cual non son, pero xa teño apelido co cual xa falo desde dentro. Me enseñaba un plano de un enxeñeiro de obras públicas de 1917 con unha representación impresionante de todo o tema de elevadas que les teñen agora, non? E ademais, bueno, pois atesoran todos os repartos desde 1905 hasta agora, non? O sea, foi unha das primeiras sistemas de elevadas que se legalizou, pero a nivel de España, co cual, o sea, está dando unha idea da importancia que tiña o regadío, pero a nivel de toda España, ¿no? Emilio decía así en broma que, bueno, estaba o Tribunal das Aguas de Valencia, e pois estaban eles xa, pero más o menos por aí, ¿no? E ademais, bueno, pues que recurriron aos emigrantes de Río de Janeiro, de Argentina e tal, o sea que eso nos está falando dunha cohesión dunha comunidade porque se axudaron económicamente para poder ter os cartos para facer a legalización, ¿no? O sea que nos dá unha idea da importancia que ten este patrimonio e que non podemos deixar correr porque nos vai doito nelo, ¿no? Ben, o noso seguinte participante Clemente, un pouco a pregunta Clemente no encontro
de Mondariz había representados un importante número de grupos de danzantes de distintos lugares da xeografía e eu diría que casi todos eles fixeron moito fincapé neste carácter identitario, no? de como do peso que ten, no? O feito de que esa comunidade manteña unha danza deste tipo na identidade. Nos poderías explicar por que así, e se realmente é así como se falou ali en Mondariz? Efectivamente é así. É así. A danza da Cervela, efectivamente, é un elemento máis do patrimonio da Cervela, neste caso do patrimonio inmaterial. É dicir, se falamos de comunidade, en primeiro termo, a comunidade sería a aldea. A comunidade, en primeiro termo, sería a Cervela. E dentro da Cervela, pois habería que facer especial fincapé, neste caso en concreto, da figura do ramista. Ramista, tal como lle chamamos nós, que era o que popularmente se chama Comisión de Festas. Por qué? Porque, bueno, hai que entender un poquinho antes de nada en que consiste a danza da Cervela. A danza da Cervela é unha danza pois que ten uns antecedentes posiblemente pagáns, pero, bueno, actualmente é unha danza religiosa. Unha danza religiosa na que hai unha serie de santos que saen en procesión e esos lévanos os veciños. E eses santos fanse unha serie de ceremonias que son os danzantes. Organizar todo iso é un labor dos ramistas. Teñen que poñerse en contacto cos veciños, ver que estean preparados con todo o elemento que precisan e, ademais, teñen que ir todos os santos e todos a organización ten que ir todo perfectamente ataviado. É unha danza que se basea moito no colorido, na flor, no mirto e nas vestimentas propias. Entón, hai que saber quen vai levar a Virxe do Rosario, hai que saber quen vai levar a Santa Lucía, quen vai levar o San Cristóbal, quen vai levar o San Roque, quen vai levar o San Antonio, quen vai levar a cruz e quen vai levar os faroles, quen vai buscar as flores para adornar os días antes, quen vai buscar o mirto, quen vai preparar todo iso. Entón, a comunidade, en primeiro termo, sería os ramistas que teñen que organizar todo iso. Como elemento característico da Cervela hai que pensar que se non hai festa, non hai danza. Co cal tamén ten que haber unha organización das orquestras, ten que haber unha recollida de cotas das festas. Antigamente, cando os nosos pais, os nosos avós eran chavales, que eran eles os que organizaban a festa, íbase polas casas e recollíase centeo, que popularmente non chamamos pan. O pan que se sembraba pois uns días antes, que seguramente aí ten moito que ver pois o elemento pois pagán destas danzas francas. Antigamente, pois, os ramistas pois iban con saco e iban collendo o pan que lles daban e eso vendíase e saían os cartos aí para pagar as orquestras. Actualmente non, actualmente pois xa as cotas, pois, non sei nos vos casos e cash. Non se pode. Pois cada aldea ten a súa norma. Na nosa, pois, hai aldeas que teñen pois unha tarifa plana. Todo se... Nós non, nós vemos cantas vacas ten cada veciño, cantas lides ten, cantas vacas ten, a capacidade de económica que ten. Pois o bien unha casa que teña pois 200 vacas non vai poñer o mesmo con a casa na que vive unha patroniña que está xubilada. Entón, iso é a parte económica da festa. De aí, sae despois o pago das orquestras, o pago da festa e a organización, como dicía, de todo o elemento construtivo. Antigamente, pois claro, cada un ía co que tiña na casa. Iso obligaba a ter que uniformar o máximo posible a xente. Por exemplo, os danzantes antigamente levaban un pantalón branco, unha camisa branca, precisamente como moitos que estiveron outro día en Mondariz, nós tamén, pasa que iso xa non acordo. Que pasa? Que era moi difícil en todas as casas comer un pantalón branco disponible para ese día. Entón, cambiouse. Pois agora vai ir un pantalón azul marino, cunhas tenefas vermellas, unha camisa branca, unha gravata, un pano, un mantón, un sombreiro, un arco, e todo o danzante ten que ter iso para danzar. Ben, todo iso había que organizalo con bastante premura, porque
pensade que a Cervela, como en moitas aldeas, é unha aldea que tivo moita xente, hoxe ten moita menos, e a xente sigue sendo a mesma. Os santos son os mesmos e os requisitos son os mesmos. Entón, agora hai que estudar máis a tinta gorda para organizar todo. De que xeito podemos dicir que se ve a comunidade en segundo termo sería, como dicía, en primeiro lugar, ramistas. En segundo lugar, o resto dos veciños. De que xeito se ven tamén implicados nalgo que sabemos que é noso e que temos que levar a cabo porque somos nós os que temos que facelo, porque é noso. En todas as casas, en todas sempre houve algún participante na festa. Pois xa o avó levamos a Cristobo. Pois, no meu caso, por exemplo, o meu bisavó xa era danzante, o meu avó era danzante, o meu pai era danzante, eu levo 40 anos danzando, que eu non teño ningún problema en dicirlo. Así sucesivamente, no resto das casas igual. É unha parroquia dividida en moitos barrios. Entón sempre había participantes. Dunha forma ou doutra, pois un levaba o farol, os nenos levaban a cruz, en todo sempre se levaba algo. Entón, iso é o que se vai transmitindo de casa en casa. E os ramistas son os que se encargan de coordinar esa comunidade cervela co que é o que hai que transmitir, que sempre foi de xeración en xeración e sempre se fixo así porque así foi sempre como nos ensinaron. Se falamos de comunidade nun segundo termo, estaría a parte liñas de axudas, subvencións. Se falamos de subvencións, porque claro, hai que manter o máximo posible pois o que é indumentaria, o que son os elementos visibles. Aí houve que organizar unha asociación de veciños para que todas as liñas de axudas que se organizasen se solicitasen fosen a través dun cauce oficial. Iso conleva que ten que haber unha asociación que xestione esta parte e que se encargue tamén de custodiar todo o elemento decorativo que se foi adquirindo por medio de axudas públicas. Iso tamén é importante. É dicir, a mellor a principios de século, cando o meu avó, por exemplo, bailaba, pois era co que había na casa. Hoxe, pois ao mellor, houve unha axuda para comprar os panos dos que van na procesión. Pois iso foi a través dunha axuda, neste caso da Deputación de Lugo, por exemplo. Entón, a asociación de veciños, pois neste caso creou un elemento novo da comunidade que é a modernización para crear novas, digamos, novos recursos que hai que tamén custodiar para conservar para o futuro. Entón, esa é outra parte importante. Digamos que o elemento que se transmite sempre é a parte material, vestimenta, roupa, a parte das andas dos santos, que iso tamén se fixo todo novo, toda a parte material. E aí sí que sería un segundo elemento importante. Un segundo elemento importante no que é a comunidade a hora de transmitir, pois xa digo, un valor que é importante para os veciños, porque todos dun xeito ou doutro estamos implicados e sabemos que se non nos poñemos nin nos implicamos no tema, pois está condenado a desaparecer. E sería pois algo terrible. Gracias, Clemente. Muy interesante. Muy interesante este proceso, ¿no?, evolutivo de las formas de desenvolver, dándole continuidad a la manifestación. Para introducir a segunda pregunta, outra cuestión que xurdiu repetidamente nestes encontros ten que ver coa utilización, a transformación ou a deturpación das manifestacións do patrimonio cultural inmaterial ou coas dificultades para garantir a transmisión e a continuidade desas manifestacións por diversas razóns, cambios socioeconómicos, algo de alguna dos que xa nos falou o Clemente, cambios normativos, etcétera. Nos encontros falouse de mercantilización, de creación de produtos convertendo a sociedade de mercado en material, ¿no?, que é un proceso que se vía como moi perxudicial, ¿no?, para a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial. Falouse de redes de interese, de explotación turística, de disociación entre protagonistas e negocio.
pero tamén se falou de perda, de abandono rural, da consecuente perda de memoria colectiva, do abandono das actividades tradicionais ou da maneira tradicional na que se desenvolvían, que leva a perda de coñecementos, de saberes, de forma de organización, algunhas destas cousas tamén xa saíron, de impedimentos legais, limitacións, e tamén do descoñecemento social do valor que teñen no presente moitas das manifestacións do patrimonio inmaterial, tamén algunhas cuestións nos comentou Ángeles, no? Cando fala de que hai máis valores que o cultural presentes nesas manifestacións. Así que a seguinte pregunta é un pouco así contado, dicía eu, diríase que as comunidades estiveran nunha loita contra os elementos, o sea, todo está en contra da salvagarda do patrimonio cultural inmaterial, sorteando obstáculos ou sendo superadas por procesos que non están na súa man controlar. Neste sentido, cal pensades vos que é a capacidade real para dar continuidade ao patrimonio cultural inmaterial, si realmente as comunidades portadoras identifican realmente os riscos, onde están eses riscos e como afrontalos. Empezamos por Ana. Sí. Ben, en primeiro lugar, iba a falar da comunidade portadora do baile, sí, non, pero... perdón, sí, gracias. Entendida a comunidade portadora da música e do baile tradicionais desta forma moitísimo máis difusa que todas as outras que estivestes comentando, que vexo que son comunidades moito máis fáciles de identificar, está moi claro no que comenta Clemente que é pois, a aldea, non? Non pinta nada ninguén de fora, non? Ou a xente que ten dereitos de rega, etc. Están como moito máis ocultadas, non? Entón, cando falo de comunidade no caso da música e do baile, pois estou falando de outra cousa moi distinta. Pero eu creo que, de feito, si ten esa capacidade para darlle continuidade ao patrimonio porque está vivo, ou seja, está aí, é unha proba evidente de que ten a capacidade e que lle está dando, non, a continuidade. Houve un momento na segunda metade do século XX que sí que houve un certo perigo ou había a impresión de que se podía romper a cadea de transmisión dos coñecementos patrimoniais, como de feito aconteceu en moitos lugares da península, onde se deixou de tocar e de bailar e pois, non houve maneira de continuar, non? Pero aquí, pois, hoxe en día, creo que goza de moi boa saúde, moita xente que toca, que canta, que baila, e creo que non é só unha moda pasaxeira, que últimamente eu escoito moito isto, como se fose unha moda que só afecta aos últimos anos, asociando, pois, que si, o efecto Tanxugueiras, ou este último ano co tema das letras galegas dedicadas ás cantareiras, como se fose algo moi fugaz, moi de agora mesmo. Eu teño a percepción de que levan moitos anos indo como encrescendo, cada vez hai máis xente interesada en aprender pois a bailar, a cantar, a tocar, máis xente participando en foliadas, hai máis eventos relacionados con todo isto, non? Pois agora o mellor, digamos que o iceberg saiu máis cara por riba da superficie e se ve máis, ou hai xente que o ve máis, pero a xente que estábamos aí sabemos que isto xa leva moitos anos, non? En xeral, eu creo que cando falamos do baile da música tradicionais, todo o mundo está moi de acordo en considerar que foi un éxito como se conseguiu adaptarse a novas formas de transmisión. O que comentaba hai un momento, esa transmisión tradicional, a través da oralidade, a partir da práctica das persoas que tiñan arredor, pois, por circunstancias sociais, económicas, etcétera, demográficas, pois, deixou de producirse, pero pois substituíuse, non me vou parar aquí agora a explicalo moito, pero pois substituíuse por unha transmisión a través de clases, non? En escolas máis ou menos formais, moitas delas informais, non é ensino regrado, non? Pero si son escolas nas que se dan unhas clases e hai uns mestres que pois transmiten eses saberes a partir dun coñecemento que eles adquiriron previamente facendo traballo de campo por moitos lugares de Galicia, aprendendo ou
bueno, eles directamente ou a partir do traballo de campo que fixeron outras persoas. Este cambio na forma de transmisión, claro, tamén provoca algúns cambios no ben, na música e no baile. Pois, por exemplo, antes cada quen bailaba pois como lle vía bailar a xente da súa aldea, non se lle ocurría facer outra cousa moi distinta. Hoxe, nunha clase pois, de baile, podes aprender puntos de moitos sitios de Galicia distintos, entón, claro, a túa maneira de o teu coñecemento dese ben vai ser diferente a como era antes, pero digamos que son transformacións que van acordes con como se transformou a nosa sociedade pues a todos os niveis, non? Porque nos movemos máis, hai moitas estradas, hai internet, hai tecnoloxía, etcétera, etcétera. Bueno, tamén neste sentido, tamén como síntoma de que somos capaces de darlle continuidade ao patrimonio, hai moitas pistas que nos indican que a música e o baile tradicional pues, van andando cos tempos, non? O nome da asociación que mencionabas antes a que pertenzo, non? É dicir que, pues, que se vai adaptando ás necesidades, ás preferencias e aos valores da comunidade en cada momento, nos nosos días, sen perder as características que o definen, as características esenciais, non? Un caso significativo é o tema dos repartos de xénero, dos roles por xénero, non? Que puido producirse en algúns aspectos no pasado, pois, por exemplo, pois, que apenas había mulleres gaiteiras, porque non lles correspondía, non? Por como socializaban as mulleres noutros momentos, ou o feito de que pois, as parellas de baile tendesen a ser parellas mixtas, preferentemente, pois todo este tipo de reparto de funcións ou de roles de xénero, pois hoxe en día igual xa non teñen moito sentido, pois entón, de feito, cada vez se vanse perdendo, vaise cambiando, vaise deixando de facer iso, non? Entón, bueno, que a comunidade escolla que elementos da tradición quere manter e cales pois prefire transformar ou mesmo desbotar, pois creo que é unha boa proba de que bueno, pois de que mantén a súa función e de que sigue vivo, sigue continuando, non? Tamén outra mostra desa capacidade para darlle continuidade é o feito de que existe creación artística, que aínda que pareza un paradoxo, non? Compositores de música tradicional, por exemplo, non? Pero efectivamente hai compositoras, compositores que fan melodías novas que recoñecemos como música tradicional porque utilizan os códigos, as escalas, bueno, non sei moito de música, pero as convencións propias dese xénero musical. Entón, tamén é música tradicional, aínda que se fixese onte, non? Mesmo no baile, que estamos inventando puntos cada vez a partir dos pasos que aprendemos, que son herdados, pero os puntos son novos de cada vez, entón hai creación, iso tamén indica que está vivo, non? Entón, eu creo que sí que lle damos continuidade. E, de feito, eu creo que un pouco tamén falábamos antes, un dos riscos unha das debilidades, máis que riscos, do patrimonio cultural inmaterial desde dentro, digamos, que nacen da propia comunidade é o purismo, non? A tendencia á fosilización, a repetir así, ou a pensar que hai que repetir inalterados os elementos, porque senón xa non son tradicionais, xa non son o que eran. Bueno, creo que iso pode acabar converténdose eses elementos en pezas de museo, en antigüidades, non? Que non é do que se trata. Bueno, tamén estaría aí a tendencia á mercantilización, que dicías antes, que é outro risco, a especulación cultural que nos alertaron a Fonsagrada a profesora Simóns e o profesor García Alcantús, confundir un pouco o patrimonio con negocio e tamén é un risco que pode, unha debilidade que pode estar aí, non? Despois tamén hai outros que ven máis de fora da comunidade, pero podemos falar nos comentarios despois.
Moi ben. No caso dos oficios, realmente eles parecen ter moi claro onde está o problema e as súas necesidades, non? Sí, sí, bueno, eles eu creo que lo teñen moi claro porque viven todo o día os problemas. Eu creo que os problemas teñen as manifestacións de patrimonio cultural e inmaterial, todas elas, eu creo que hai un exemplo aquí na mesa da variedade, da complexidade que ten este tema, non? En canto a pues, definir comunidades ou definir as propias manifestacións. Non? Bueno, por non meterme no tema das comunidades, pero logo ao mellor podemos falar, pero no tema dos riscos, non? Eu creo que todas as manifestacións calqueras que estamos aquí, ou todas que podamos imaginar, eu creo que teñen, ou se enfrentan a dous tipos de riscos ou dificultades, non? Que no tema das embarcacións, das oficios do mar, pois eu creo que son moi claros. Un é un risco endóxeno propio da propia manifestación. Pode deixar que as propias persoas que manteñen esa manifestación ou acaben a súa vida útil, laboral, ou sin acabala, un proceso natural, ou sin acabala, decidan esgotados, cansados, ou porque atopen outro proxecto de vida, abandonala. Ou chega a ter un número tan pequeno de membros desa comunidade que xa non se poida considerar unha comunidade, a mellor quedanos un mestre carpinteiro que temos que declararlo patrimonio cultural inmaterial porque tamén o permite a lei, pero será un mestre carpinteiro que teremos aí recoñecido, non? E habrá que facerlle un homenaxe de vez en cando. Contra esos riscos se pode axudar, as medidas de salvagarda poden analizarlo, se pode actuar, pero ese risco é un proceso que calquer manifestación viva sempre ten. Contra ese risco eu creo que está o que no baile comentabas e creo que en calquer actividade hai, que é o tema da adaptación e da evolución, non quedarse parado en un sitio, non? Unha das cousas que máis defenden os carpinteiros de Outroveiro en contra dos aficionados estudiosos ou aquí hai dúas asociacións, unha é a Galcari e outra é Culturmar, unhos son os que estudan as manifestacións, outros son os que teñen o oficio dos carpinteiros. Os oficios dos carpinteiros din, mira, eu non me podes obrigar a facer barcos hoxe en día solo con madeira de carballo, con madeira de castiñeiro, unha porque nin hai tantos carballos, nin tantos castiñeiros, nin é fácil cortalos hoxe en día para poder facer esa... E se eu atopo no propio país, porque están facendo traballos con palito, con outras madeiras, ou atopo no mercado das madeiras, outras madeiras que me resolven mellor ese problema, como sempre se fixo en calquer oficio, eu intentarei mellorar, con un límite. Home, a carpintería tradicional, como o seu propio nome indica, terá que ser carpintería, terá que facer con madeira. Non entrarían outros materiais. Realmente que se faga con madeira será. As fasquías tradicionais hai que conservalas sin evolución ninguna. Tampouco, porque sempre hubo carpinteiros que facían barcos máis mariñeiros e outros que facían menos mariñeiros. E uns facían dunha forma e outros facían de outra. As propias fasquías é unha forma propia da carpintería, co cual identifica ás veces a un mestre carpinteiro e ás veces a unha zona ou ás veces un arte de pesca. Co cual, pois tamén terán que evolucionar en función dos usos que se lle dediquen os barcos, non é mesmo facer dornas para ir coller chocos que facer dornas para ganar a carreira, a regata Copa Barbina que se fai todos os anos. O sea, no caso da ría de Ladeo, que dicen os galegos, a ría do Eo, desde hai uns meses que digo os asturianos, chegaron a facer vergas de carbono porque podían poñer velas latinas máis grandes e con velas latinas máis grandes conseguías ganar as regatas, non? Bueno, pues depende si deixan de ser un barco de traballo para ser un barco de ocio, non? Xa non digamos un barco de deporte especializado. Pero esos riscos son internos e para eso están os órganos que xestionan, sexa un órgano xestor este regulado o propio pues, a Galcari que xa regulaba o oficio antes de que nos metéramos en cultura por vez.
Pero eu creo que son quizá máis importantes e que quizá son os que desde o punto de vista do recoñecemento como manifestación cultural inmaterial que forma parte do concepto de patrimonio cultural pode axudar son os problemas que veñen de fora. Por exemplo, ao patrimonio cultural inmaterial os oficios do mar influyen moito as normativas europeas ou as normativas españolas. Pero normativas que aparentemente non teñen nada que ver con eso, como é a seguridade no mar. Se de pronto nun barco para poder navegar tens que ter determinados equipamentos de seguridade, ao mellor non o podes conseguir nun barco construído dunha forma tradicional. Si as normas non poden ser negras porque alguén decide que os barcos negros son máis perigosos que os barcos de colores porque se ven menos sobre a auga, pois ao mellor perdes unha característica tradicional desas embarcacións que son que teñen os cascos dunha cor determinada ou dunhas formas determinadas. E estas condicións ás veces non son sempre previsibles, non? Temos o secadoiro de Congrio de Muxía que vai desaparecer porque de pronto unha norma de sanidade dice que non se pode secar Congrio ao aire libre. Cando en Europa están secando salmón ao aire libre, en outros países secan pulpos e outros materiais, pero resulta que aquí en Galicia, en Muxía, non. Bueno, pero unha norma de sanidade. Aí sí que eu creo que o peso que pode ter o concepto de unha manifestación recoñecida pode axudar no necesario diálogo transversal entre os distintos departamentos dunha administración que, aparte dunha administración que a veces é a mesma, vamos por caso a Xunta de Galicia, que a parte de patrimonio da Xunta convenzamos a parte de, non sei, de sanidade alimenticia, dice, oi, mira, que se pode facer tomando, por que non se pode facer? Entón, que medidas hai que tomar, non? Falando, por poñer un exemplo, sería o tema da accesibilidade universal nos edificios protegidos, que obrigarían en moitos casos, se se aplicara tal cual está escrita na norma, pois a evitar ou impedir que se utilizaran moitos extras. E esos riscos ás veces acaban coas manifestacións porque as impiden, non? Porque lles quitan o seu mercado, non? Logo hai outras cuestións, outros riscos de fora, que tamén pues, que cambien os costumes culturais, as formas de vida. O sea, si de pronto a xente, por exemplo, agora en Galicia, eu non son nada aficionado á pesca, dixen en Ribeira que xa había pescado todo o que eu había pescado na miña vida, eu digo con coñecemento de causa, non son aficionado porque pesquei moito. Pero cada vez se vai poder pescar menos como aficionado. A min dá a impresión que se de pronto se proíbe a pesca, que é cara ao que van, ao que vamos, pois probablemente hai moito soporte da embarcación tradicional que está baseado en na afición a pescar de moita xente. Co cual, se non pode pescar, non vai manter os barcos. E hai cuestións incluso que están aparecendo ahora naturais, bueno, pues como as candorcas que parece mal, que lles parece mal os barcos de vela. Están atacando, non se sabe moi ben por qué, os barcos de vela. Por agora os barcos de vela de fibra, pero poden empezar a atacar os barcos de vela de madeira, e entonces habrá unha causa natural que pescar ou navegar no mar Atlántico vai ser perigoso porque hai uns fichos moi grandes que non lles gusta. Bueno, pois esos riscos son os das candorcas, que é anecdótico, dificilmente se podía ir contra ele. Pero creo que o que deriva de normas europeas, nacionais ou autonómicas, eu creo que son normas que, dado que son, na maioría dos casos, manifestacións que alcanzan a moi pouco mercado e que teñen unha relevancia no mercado global moi pequeno, que poderían flexibilizarse de forma razonable, pues, lógicamente sin poner en risco as persoas, que son primeiras que as manifestacións culturais, pero sin chegar a cuestións que, bueno, pues, que se levan, home, que teñen como pouco, pois, moitísimos anos de experiencia de que ese risco que aparentemente se detecta hoxe, pois non é tan grave como hasta ahora, porque senón hubiéramos deixado de navegar en outros anos. Moi ben, gracias, Manuel. Pasamos Con respecto á rega, que tamén hai... Pois eu comparto basicamente moitas das cousas que comentabas, porque efectivamente estamos encadrados a rega tradicional dentro da crisis do mundo rural
que comentábamos antes e da desaparición dos coñecementos campexiños. Non? Efectivamente, neste momento os sistemas históricos de rega tradicional están gravemente amenazados, tanto na súa morfoloxía como na súa funcionalidade. Non? E a problemática, pois, a estamos compartindo todos, non? O problema do despoblamento do medio rural, os cambios de uso, a presión urbanística, a falta de coñecementos ecolóxicos locais, a pérdida de gobernanza tamén por parte das comunidades dos seus propios recursos, non? No fondo, a rega tradicional está relacionada con esa agricultura, bueno, que xa nos comentaba, non, profesor José Cortella, mal chamada de subsistencia, máis ben de autoconsumo, tamén ten que ver con unha maneira de alimentarnos de proximidade, cos sistemas alimentarios locais, non? Dunha maneira agroecolóxica. Si favorecemos esta maneira de alimentarnos de proximidade, pois vamos a facilitar tamén o mantemento destes sistemas, que ademais teñen toda unha serie de ventaxas para o medio ambiente, co cual nos benefician a todos. Digo, a lógica, digamos, o diagnóstico está como claro, non? Pero, bueno, a min, en línea co que comentaba Manuel sobre o tema da legislación, esas cousas, tamén é importante incidir na importancia que teñen eses sistemas tradicionais porque nos poden servir de ferramentas á hora de defender con respecto a este tema das normativas, non? Porque, por exemplo, os sistemas de rega tradicional son instrumentos de regulación hídrica importantísimos, porque sirven de recarga de acuíferos e, ademais, nos momentos de grandes avenidas, de inundacións, que xa nos sonan a todos, pois son unha maneira de reter auga e evitar a erosión, porque van separando caudales, generando, evitar esa erosión das grandes avenidas. E o que agora chamamos solucións baseadas na natureza, estrategias verdes, que no fondo son os sistemas de rega tradicional de toda a vida. E, efectivamente, o que pasa é que temos que recoñecerlo e darlle o valor que realmente teñen. De feito, esta dimensión ambiental e ecolóxica está, pois, cada vez máis recoñecéndose por parte da academia, desde o mundo científico e desde o mundo social tamén, non? Bueno, Pietro Laureano, que é un arquitecto asesor da UNESCO, que é un especialista en temas de manexo de auga tradicional, el decía que con respecto a estes sistemas históricos de rega tradicional, pues nos países está producindo dúas situacións. Por un lado, que se consideran prácticas obsoletas e se están abandonando, e por outros, como por exemplo en Suiza, pois o están mantendo cunha calidade de paisaxes espectacular, porque eles teñen un sistema tamén deste rego tradicional como as nosas levadas, que creo que se chaman bise ou bis, ¿sí? A costa do alto valor engadido dos produtos que se están producindo ali, pero a posibilidade, digamos, porque a veces relacionamos este tipo de prácticas como co atraso e o antigo, como se non nos servisen para o futuro. E máis ben todo o contrario, porque nos están facilitando un montón de cousas que poden ser estratégicas de cara aos cambios climáticos tamén e da maneira en que chove, da maneira de xestión da auga, o sea que o millor se converten en estrategias futuristas, digamos que nos poden como soluciones para o futuro, non? En este senso, no encontro que tivemos, eu creo que sí que saíron como as problemáticas, non? Por un lado, o tema de perda dos dereitos que tiñan a auga, que saliron entre todas as comunidades, pois a necesidade, sempre son como moi reacios a formalizarse, legalizarse, pero non vai quedar máis remedio para evitar precisamente o acaparamento, que veña alguén de fora e que acapare a auga e que perdan eles os seus desde as comunidades, os dereitos consuetudinarios. E despois, con respecto a visións máis sectoriais da planificación, que no tema da auga, pois, efectivamente, é como un tema moi sensible, non? Porque hai como planificacións sectoriais, a planificación hidráulica, por exemplo, non? Que ten como unhas visións moi productivistas e moi estreitas na eficiencia da auga,
que non entenden toda esta multifuncionalidade dos sistemas agrarios e os servicios ecosistémicos que os sistemas de regadío tamén están ofrecendo, non? Bueno, pois, neste senso, fundacións como a Fundación Nova Cultura del Agua pois están a traballar en novas políticas de xestión da auga, non? Que incorporen pois todos os temas de solucións baseadas na natureza, corredores ecolóxicos, infraestructuras verdes, infraestructuras azuis, bueno, no fondo que é incorporar todas as actividades antrópicas aos ciclos naturais da natureza, non? Porque o que seguramente nos temos que replantear tamén, que comentábamos hoxe, é a conservación da natureza, que a conservación da natureza que non pode desaparecer dos sistemas tradicionais de manexo da auga, que foi sempre quen conservou a natureza, non? E, bueno, pois todas estas visións nos poden servir para o futuro e o necesitan as comunidades tamén dotalos de ferramentas para defenderse dos problemas internos e dos que veñen de fora, non? Gracias, Ángeles. Clemente, parece moi claro que os vosos problemas son máis claros, ¿no? Máis localizados. Tamén xurdiu no encontro algún recelo sobre a descontextualización, é dicir, sobre cando estas danzas saen do contexto do ritual e da celebración, ¿no? E que aparecen noutros contextos como exhibicións, etc. E tamén moito recelo sobre ese risco, ¿no? que supón. Como ves ti todo isto? Ben, efectivamente, un dos elementos que caracteriza a danza da Cervela é que é da Cervela e onde se celebra e onde é propia é no campo da festa da Cervela. Por xente da Cervela, ou como iremos vendo, xente moi próxima á Cervela. Claro, ata que punto é un gran debate, ata que punto que unha asociación cultural, por exemplo, recolla iso para amosalo pois, nun circuito cultural pois, en determinados lugares, aínda que sea o lugar, por exemplo. Non vai perder esencia, ao meu xeito de ver non vai perder esencia, porque dende o momento en que sai da Cervela a executa xente que non é da Cervela, vai ser outro elemento, non vai ser a danza da Cervela. Que elementos tería entón en contra? Que problemas tería? Son variados. Os problemas que son moi variados. Desde logo, a capacidade económica. A vida vai ser cara e costa manter pois todos estes procesos. As axudas viñeron e fixeron moita falta para uniformar a xente que participa nos eventos. Ata cuestións tan triviais como, por exemplo, a enorme seca que houve este ano, que impediu que se pudiese tirar foguetes. É outro elemento que pode influir, porque, por exemplo, nós cando estamos na danza, un dos elementos que temos é para prepararnos. Tiran o cohete de alzar, cando o cura fai total, xa sabemos que temos que estar listos. Era un elemento, ahora hai WhatsApp, daquela non, pero ainda sigue estando ese elemento como elemento comunicador. Se nos quitan iso xa nos quitan un elemento de comunicación. Quero dicir que é outro elemento tamén en contra dentro da súa situación. E despois, claro, a descontextualización, efectivamente. Ese é o gran problema que ten a festa da Cervela nun sentido que o envellecemento da aldea é como a de todas as aldeas do rural. Baixa moito a poboación. E iso foi un problema que xa afrontou a Cervela dun xeito directo. Por exemplo, a Virxe do Rosario leva 4 mozas solteiras. Iso foi así, e seguirá sendo así, e sempre é así. Hai recursos para cumprir iso. Nunca tuve que ir unha muller casada. Antaño ia, pois, por exemplo, a Lucía de Parzo, unha moza solteira. Hoxe está casada xa ten netos, e non, xa non vou. Xa vai outra. Por exemplo, os danzantes sempre foron 4 homes. Ou, mellor dito, xa que sempre foron 4 homes, este ano que fomos 6. Sempre número par. Algún ano houve problemas de xente. Foi unha rapaza. Bueno, un gran avance. Pero, bueno, xa non volveu. Xa non fixo falta referir a iso. É dicir,
É unha pena porque sería unha ruptura grandísima do teito de cristal da cuestión de xénero. Pero bueno, é así, é así. Que máis? Como detalle, por iso, non sei se coñecedes ao lado de Lugo hai unha aldea, un pobo, unha localidade que se chama Santa Eulalia de Bóveda. Hai un templo prerrománico precioso. Pois nunha das paredes hai na cantería a representación dun danzante que é como exactamente como vemos nós. Ves un rapaz, pois igual que calquera de nós. É como un detalle curioso. Despois, a Santa Lucía leva a 4 homes fortes. Mas xa non é cuestión de nada, é cuestión de que pesa moito. Non fai falta moito peso. O San Cristobo, a nosa aldea chamase San Cristobo da Cervela. O San Cristobo leva nos patrón da casa. Bueno, en todas as casas sempre houve un patrón para levala. Eso foise mantendo. E despois o Santo Antonio, un santiño pequeniño que leva os nenos. Bueno, vai habendo nenos, pero ao mellor non hai os suficientes como para tirar da xente que está na aldea. E o San Roque tamén non levan, pois, 4 mozos. Non fai falta que lle tanta forza, pero tamén non levan 4 mozos. Entón, claro, ata agora foi indo xente da aldea. A aldea tiña recursos para cubrir todo isto. Pero eu fagos unha pregunta. Eu, por exemplo, nací na Cervela. Vivín moitos anos ali. E vou con frecuencia. É dicir, eu non hai dúbida que son da Cervela. Pero, por exemplo, a señora Mercedes de Barroso é unha señora que naceu a primeiros de século, 20, o ano pasado. Casouse e foise para Madrid. Tivo dúas fillas. Madrileñas as dúas. Veñen veranear a Cervela. A señora viña, as fillas veñen veranear. Os netos veñen veranear. Que pasa? Que como hai falta de danzantes, pois hai moitos anos con dos netos é danzante da Cervela. É veciña da Cervela. Rómpese un pouco esa esencia de esa descontextualización. Realmente, a ver, é para cuestionalo. En principio, para nós non, todo o mundo ve con naturalidade. Que vai este ano de danzante? Pois vai. O Jorge Estanque, o Sergio de Barroso. E este é o madrileño, que vive en veranear en Madrid, está escasamente 3 ou 4 días e xa volve a marchar. Entón, pois, o tema da descontextualización, pois, é relativo. Vaise cubrindo e vaise salvando como se pode cos recursos que hai. Evidentemente, nunca se nos pasou pola cabeza, pois, dicir, pois hai que chamar xente de Chorente para que veña a sacarnos do santo. Non é necesario. Pero se a cuñada do Eirexe de Chorente se lle dice, pero botaron a mau, pois non é porque se de Chorente, é porque a cuñada dun veciño que ven á festa. Entón, fai falta isto, xa mo digo, isto é agora. Antes non, porque antes había moita xente e todas as casas se peleaban por levar un santo, por levar por ir de danzante, por levar a virxe, por levar unha cruz, levar un farolo, por que sea. O afán de participación era moito maior. Para rematar xa, con respecto ao tema de que veñen grupos, pois no noso caso non houve moita. Deu algún ano ten vido non o propio día. Si o propio día veñen moitos medios de comunicación, a prensa, investigadores, pero co afán de transmitir, non co afán de recollelas para despois reproducilas noutros sitios. Nos, a verdade, foi un tema que non tuvemos moita repercusión nese sentido, pero si algún así, non sei que grupos de Lugo viñeron recollela, recolleuse, representouse en algún circuito, pero non cos santos da Cervela, senón cos o mellor Santa o que sexa. En vez de ser 6 santos, eran 2. Por iso vos digo que os efectos tampouco son prejudiciais. Tampouco nos afectou en exceso e para nada que un día se hizo no luar, hai moitos anos, unha reproducción dun trociño de que puido ser algo baseado na danza da Cervela. Ou que o grupo X sacase un especial sobre, por exemplo, os ciclos da vida galega, os maios, a sega, ou as fases do liño, a romaría, e aí estaba a danza da Cervela. Entón, saía un trociño da danza. Para nós non supuxo ningún trauma. Porque a danza é a nosa, e dentro do momento que bota fora das nosas fronteiras, pois é outra danza. Ainda que se basea na nosa, pero xa é outra.
Clarísimo. Moi ben, gracias, Clement. Ben, a terceira pregunta. Bueno, un pouco alarga a miña introdución, pero quero sinalar que, esquematizando moito as exposicións, poderíamos decir que hai dous extremos en relación co recoñecemento patrimonial das manifestacións, sexa coa súa declaración como BIC ou coa incorporación na lista de Patrimonio Inmaterial da UNESCO. Por un lado, a desconfianza que chega incluso ao rexeitamento de que se faga estas incorporacións ou estas proteccións, e noutro, as expectativas que crea respecto da contribución á salvagarda da manifestación. Dende a posición de desconfianza atribúese ás institucións patrimoniais pretender xerir os bens que con esa xestión administrativa deixarían de pertencer aos seus lexítimos detentores, ligando ademais ese recoñecemento patrimonial á transformación en mercadorías de cousas que non foron nunca tal cousa. Tamén está nesta posición moi presente o risco de descontextualización do que falábamos agora, de que sexan baleiradas de significados, e as dúbidas sobre os límites de evolución de como van evolucionar no tempo esas manifestacións con esa tensión tamén da que xa se falou entre patrimonio e creatividade. No outro extremo das expectativas se concentran enormes expectativas no apoio das administracións á salvagarda das manifestacións. Nuns casos porque existe unha conciencia clara de que son necesarias, é dicir, sin medidas de apoio á salvagarda no ámbito socioeconómico ou no ámbito educativo, de formación, non é viable ou se pensa que non vai ser viable a transmisión da manifestación, e esas accións tamén se pensa que requiren a acción das administracións, e noutros casos porque certas manifestacións responden a sistemas complexos, como falábamos coa rega, que vinculan inmaterialidade e materialidade, que son inseparables, e que para conservar esa materialidade se necesitan medios, recursos, incluso no caso da danza da cervela, no? Como nos comentaba Clemente, superar limitacións legais que exceden as capacidades das comunidades portadoras. Entón, aínda nesta posición de expectativas, hai no fondo tamén unha certa desconfianza por cal vai ser a implicación que van poder manter as comunidades na salvagarda das manifestacións que se protexen. A terceira pregunta é, bueno, está como en dúas formulada, como é ou como debería ser a relación entre as administracións e as comunidades portadoras na salvagarda do patrimonio cultural inmaterial. Existen espazos de colaboración e corresponsabilidade? As administracións tiñan realmente capacidades e recursos para implantar as medidas de salvagarda efectivas e adaptadas a cada caso, e como de específicas terían que ser esas medidas, e que papel deben ter as comunidades no deseño e posta en marcha desas medidas. Esta pregunta tan longa, que con tantos aspectos, podedes centrarvos no que consideredes en función da manifestación. Empezamos outra vez por Ana. Sí. Vale, en relación co que comentas o a respecto desa relación entre as administracións e as comunidades portadoras, desde a perspectiva do baile da música tradicional, creo que debería ser por como é a comunidade de abaixo cara arriba, non? O sea, que deberían de ser as comunidades as que tomaran a iniciativa, tomaran decisións, o papel das administracións pois debería ser acompañar, facilitar, promover, sustentar, pois non sei, pero, bueno, creo que non tería sentido pois que a administración se empeñase en protexer, por exemplo, ou en conservar un patrimonio pois, que a comunidade non quere manter. Porque, digamos que tamén sería pois, un pouco parte da súa decisión, non? Que algo non se interesa manter. Porque non. Eu cando penso en administracións, eu penso na Xunta de Galicia polo caso concreto dos intentos de incoación de declaración de BIC primeiro do baile e despois da música e do baile, perdón, primeiro só do baile e despois da música e do baile, nos que estiven así un pouco implicada. Entón, con a administración, a verdade é que penso na Xunta de Galicia, pero son consciente de que tamén outras administracións terían o seu papel. Bueno, neste caso en concreto, pensando pois eso, na Xunta, na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, pois os pasos que deu a administración pois suscitaron moitas dúbidas na comunidade, non? De feito, pois
en 2018, cando se intentou incoar a declaración do baile, pois houve un número de alegacións importante, que foron 55, se non lembro mal, e desta volta pois houve case 100. O que nesa relación entre a administración e a comunidade, problemas que víamos, pois eran, en primeiro lugar, por exemplo, pois que a administración dá a impresión de que acomete esa declaración como BIC antes de facer todo outro traballo que debería facer, pois para empezar, pois identificar con quen ten que falar, quen somos a comunidade, se existe iso da música e do baile tradicional, quen é a comunidade coa que dialogar para a declaración, na liña do que falaba ao principio. É como se comezase a casa un pouco polo tellado, non? Ademais, pois, os procedementos fixéronse con bastantes irregularidades e con opacidades que xeraban desconfianza, non? Pois non se facía a petición previa da comunidade portadora, senón que se iniciaba por iniciativa da propia consellería, ou aparentemente era así, pola documentación que figuraba nos expedientes. Non había consultas previas á comunidade, non había informes técnicos do ben que despois se intenta declarar BIC. Entón, non sei, como que claro, cando ves que as cousas non se fan transparentes, con coidado, participativas, pois xera desconfianza. Por que non se fan da outra maneira? Se se pudesen facer, non? Pois xera así desconfianza tanto nos motivos como no modus operandi da administración. Despois, tamén consultando os expedientes, pois ves que a administración parece que ten unha visión moi parcial do que é a comunidade portadora. Neste último, no intento de declarar bico a música e o baile, notificaron a resolución como interesados a 39 persoas e entidades, basicamente entidades, pero esas entidades eran pois 11 grupos folclóricos, 3 entidades como se di, política, o sea, un concello, unha deputación provincial, entidades administrativas, non? Institucións políticas, institucións educativas, unha universidade. Sí que é certo que nos notificaron que son padroados do Museo do Pobo Galego ou a Gantro e a Asociación de Gaiteiras Galegas, que esa sí que é unha entidade con un gran número de persoas asociadas e que, digamos, que responde a moitas maneiras de entender, que aí estamos representadas moitas persoas que entendemos este patrimonio de moitas maneiras diferentes, non? Pero por exemplo, non se notifica como parte interesada aos colectivos que alegaran no procedemento anterior, que, parece que se quixesen facer as cousas ben, pois as persoas e entidades que se presentaron como interesadas nun procedemento que está relacionado con este, pois será que o son, non? Non sei, que a percepción que dá, ou que me dá a min, é que non se quere ter en conta toda a comunidade, non sei moi ben por qué, ou podo supoñelo ou imaginalo, pero serían especulacións, non? Entón, pois claro, a colaboración entre a administración e a comunidade, por suposto que creo que debería existir, pero claro, a administración creo que é quen ten a responsabilidade un pouco de identificar, como decía antes, non? Con quen ten que falar e de que. Un pouco na liña tamén do que falábamos antes, fora da mesa, dá a impresión de que o que se pretendía, o que se pretende con estas declaracións BIC é facer a parte que é visible, que é bonita, pois facemos parece que como un recoñecemento, como outorgar unha distinción, un homenaxe a algo que tamén, como decía antes, todo o mundo estamos de acordo en que é valioso. Esa parte non costa moito traballo, pero toda a parte que debería haber detrás de estudo previo e de as fases, pois eso, de documentación, de catalogación, todo eso que mencionaba antes, que son máis invisibles, máis custosas, pois
non interesen tanto, non? Non sei, un pouco querer poñerlle o ramo á casa sen ter feito a obra, non? Un pouco é a impresión que teño eu. E despois sobre o papel das comunidades nas medidas de salvagarda e a súa relación un pouco coas administracións, non? Coas medidas que poidan levar a cabo as administracións. No caso da música e do baile tradicionais, hai algunhas medidas de salvagarda que a comunidade creo que ten máis ou menos claras, ou hai unanimidade a respecto de que serían interesantes e que para leválas a cabo sí precisaría a colaboración da administración, como, por exemplo, o aumento da investigación científica e académica sobre o baile e a música tradicionais, tanto desde universidades como desde outro tipo de institución, conservatorios ou INCIPIT ou de calquera os centros específicos que se puidesen crear, non? Tamén para crear ou promocionar algún arquivo público de material audiovisual relacionado con este ben, podería ser simplemente apoiar o Museo do Pobo Galego coa súa iniciativa do apoio, dotalo de recursos, non? Tamén a presenza do baile da música no ensino. A Xunta de Galicia pois, ten competencias en educación, pois podería, é algo que se reclama moitas veces, non? Que nos currículos de algunhas das materias do ensino obrigatorio pois figurasen contidos relacionados con isto, para que todos os nenos e nenas pois tivesen algún tipo de contacto con estas manifestacións, non? A elaboración de materiais didácticos. Outro aspecto no que poderían colaborar é algo tamén tan aparentemente superfluo, pero que é relevante como os permisos para ocupar o espazo público, non? Que a veces iso é un problema, sobre todo nos espazos urbanos, para celebrar foliadas ou eventos de música baile tradicionais, pois pode haber dificultades por horarios, etcétera. Bueno, pois ao mellor había que conceder permisos un pouco máis flexibles tendo en conta o valor patrimonial destas manifestacións, non? Bueno, pois despois hai outras cuestións que ao mellor non están non estamos todas tan de acordo en que fan falta e en que a administración debería apoialas, pero pois tamén podería pois proporcionarnos apoio de especialistas para que non metamos a pata, non? Porque moitas veces o descoñecemento leva pois a tomar malas decisións nas medidas de salvagarda ou a alertar sobre posibles ameazas, ou pois, asesorar, protexer en casos de apropiación indebida que se poden producir, ou establecer contactos internacionais con manifestacións de similar naturaleza que poidan pasar por problemáticas similares para compartir experiencias, bueno, etcétera, non? Este tipo de axudas que xa digo, mellor non son tan unánimes ou non hai tanta conciencia delas, pero que tamén as podería proporcionar a administración, e creo que pois, ten recursos a administración para facer todo isto, non son tampouco peticións moi imposibles ou moi ambiciosas, non? Outra cosa é que queira facelo, porque as propostas de declaración pois ian por outro lado, algunhas destas cousas si se recollían, pero dunha maneira como moi difusa, sen ningún compromiso real, outras pois non aparecían, e en cambio pois si aparecían outras que pois poñían o mellor máis o foco en aspectos pois non sei, do sector empresarial e profesional e cuestións así que bueno, parecían pois tirar máis pola vertente un pouco económica que pola patrimonial, non? Bueno, pois creo que entón, porque en definitiva que deberían ser un pouco pois as comunidades as que leven a iniciativa nas medidas de salvagarda con ese acompañamento das administracións para que non pasen estas cousas de querer facer medidas ou adoptar medidas ou investir recursos en accións que poden ser o mellor moi vistosas ou moi de cara á galería resultonas, pero que o mellor pois a comunidade non percibe como non é o que a comunidade precisa para dar continuidade ao patrimonio. Ben, gracias, Ana.
Despois desta exemplo de certo recelo, creo que o caso da Concellería de Ribeira é un exemplo de expectativas, ¿no?, diante da declaración BIC. Probablemente exageradas ou excesivas, ¿no?, respecto do posible. Sí, bueno, eu creo que son casos completamente distintos. Vamos a ver, eu creo que casi todas as manifestacións, non todas, parten de un interés, se non da comunidade portadora, de alguén da comunidade portadora. Outra cosa que hai comunidades portadoras, como a da música e bailes, Vamos a ver tradicionais. tradicionais, que son moi difíciles de definir. A primeira candidatura, a primeira declaración partía de unha parte desa que definía o baile. Houve moitas alegacións, unha serie de alegacións básicas que decían que non hai baile sen música, que probablemente non tiña ningún sentido declarar o baile se non se declaraba a música. E o que fixo a administración foi volver atrás esa ecuación, o sea, suspender o expediente, o cual de alguma forma atendeu a esas alegacións e empezaba de novo. Eu non estive en parte na alguna reunión, me conto que estaban en nós, que se reunieron moitas ou varios representantes do colectivo, probablemente non todo, porque é moi difícil de definir. E hai cuestións que son administrativas e hai cuestións que son rituais. Os administrativos, pois hai moitas que son solucionables e hai outras que a propio procedimento administrativo non as permite solventar, non? A que notifica, faz unha notificación se ten que se robar, non? E hai notificacións que saen no DOGA e tal, que en teoría van dirixidas a toda a población. Pode presentar unha alegación calquera que este enterado sin necesidade de que se limite. No caso da carpintería tradicional, veu da propia comunidade, que tampouco veu, entendo eu, porque quixeran ser bico, que quixeran, veu porque tiñan un interese, que eles entendían que con ese recoñecemento lles iba a fomentar que é unha taxa portuaria que hai que pagar. E que é polo que se monta un órgano de xestión, porque o que pretendía e o que conseguiu a comunidade portadora, en ese caso, é, oi, mira, eu estou investindo moito patrimonio, moito tempo e moitos recursos en conservar un patrimonio que considero que é patrimonio de todos. En este caso, patrimonio físico, que son as embarcacións. Para poder conservar as embarcacións necesito, por unha parte, que existan carpinterías, que as fagan e que as manteñan. Pero por outra, que existan propietarios que estén dispostos a adquirir esas embarcacións, navegar con elas e utilizalas. E se todo eso xa ten un hándicap de partida, que é que para poder ter unha embarcación, un porto galego, que xestiona a Xunta de Galicia, a través de Portos de Galicia, me cobran unha taxa, pois me costa máis. E no fondo é, se eu me recoñecedes con BIC, eu logo podo organizar unha solicitude de que esa taxa non se me cobre, porque está recoñecida na lei estatal de portos, porque hai un concepto de barco histórico no concepto estatal, e a dúbida que me pregunta cando vou a Portos de Galicia é por que o seu barco histórico e outro non, como o sei? Pois vai non saber porque vai dicir así. Basicamente, o principal objetivo hasta ahora dese órgano de xestión foi recoñecer barcos históricos. Pois temos agora, creo que, censados do orden de 150, 100, non te digo, barcos tradicionais e un solo barco histórico, pois de alguén que entendeu que iso era unha ventaxa e presentou unha solicitude cumplindo toda esa normativa, pois dun yate de, creo que son 25 metros de eslora, que está atracado no porto da Coruña e que defendeu que era un barco histórico e recoñeceuse como un barco histórico. En ese caso, o órgano de xestión ten que opinar e dixo, eu non sei, será histórico, ten máis de 75 anos, creo que tiña unha certa vicitude na súa historia, pero eu, como un órgano de xestión da carpintería tradicional ou da carpintería das embarcacións tradicionais galegas, non o sei porque non é unha embarcación tradicional galega,
pero o decreto recoñece barcos históricos porque debe recoñecelos, porque eu sei de algún que podía serlo e que non é porque non queren serlo, non sei, pues, por exemplo, Hidra en Vigo, non? Iso supón comentabas ti, creo que na pregunta ou no encaezamento, un medo das comunidades á protección. Eu creo que no caso do patrimonio cultural inmaterial non debía ser, porque hai unha diferencia crucial entre o patrimonio cultural inmaterial e o patrimonio cultural estándar que coñecemos. O patrimonio cultural, ou dedicado aos monumentos, os bens móveis, que habitualmente estamos coñecendo, ten unha finalidade, que é protexer, conservar e garantir a permanencia desos bens ás comunidades vindeiras. Por esos bens móveis, cando son singulares, pois acaban nos museos, que son unhas entidades especializadas, os arquivos, que son unhas comunidades especializadas en guardar eses bens, coste o que coste. Non hai máis que ver os presupostos dos museos, os presupostos dos arquivos. E presupostos que claramente son insuficientes para os bens que teñen, o que terían que facer, o que veíamos esta mañá que habría que investir en conservar esos inventarios, pois, do patrimonio cultural inmaterial, que unha vez que son inventarios son ben de memoria e ben arquivístico que habría que protexer. No caso do patrimonio cultural inmaterial, a administración non protexe, non conserva. O que fai é recoñece que iso é unha manifestación, pero a comunidade portadora é completamente libre en seguir conservando, mantendo, transformando, evolucionando esa manifestación. E incluso é completamente libre en deixar de facela. E entendo que se é libre para todo eso, tamén é libre para non considerarse patrimonio cultural. Patrimonio cultural protegido. Porque non temos que olvidar que a cultura é un concepto moito máis grande que o patrimonio cultural. É unha parte que do concepto cultural global seleccionamos para conservar, manter, transmitir ás xeracións vindeiras. Estamos, eu creo que, bueno, foi o compañeiro do Principit, pero estamos empezando a introducir técnicas propias do patrimonio cultural a outras manifestacións culturais. Pero porque utilicemos unha técnica propia de investigación en patrimonio cultural non significa que o obxecto investigado sea patrimonio cultural a protexer. Significa que é unha técnica que utilizamos para investigar, coñecer, caracterizar, describir, analizar e sacar as conclusións que queramos sacar desos estudos. El creo que o dixo claro, el non decide, el non está propoñendo, el non, ni sequera non sei se no seu traballo o fan, pero hoxe o dixo aquí claramente, el non ten unha opinión se os palcos de música construídos nos anos 70 son patrimonio cultural ou non o son. O que el ten claro é un análisis arqueolóxico, antropolóxico de como se construíron esos palcos e do que significa para a sociedade. Desde o punto de vista do patrimonio cultural inmaterial é un recoñecemento de algo que, como sociedade, entendemos que forma parte dun patrimonio común, pero que está en mans e baixo a tutela exclusiva das comunidades portadoras. Recoñecer o baile da Cervela como bico, o ben censado, porque o do BIR levounos a unha certa problema que parte de introducir o patrimonio cultural na legislación de patrimonio a mantelos fora. Cuestión que ahora mesmo está en crisis tamén en outras comunidades. Eu entendo que o que defenden outras comunidades, Cataluña, por exemplo, que na súa lei de patrimonio cultural o patrimonio inmaterial non é patrimonio cultural. É patrimonio cultural inmaterial de Cataluña, que ten unha dirección xeral distinta, un órgano xestor distinto e unha lei distinta. No ámbito español hai unha lei de patrimonio cultural inmaterial e hai unha lei de patrimonio histórico español. No ámbito español eu creo que non hai esa dicotomía. Hai un problema que non queren, non poden, non se atreven a modificar a lei de 16,
85, a Lei de Patrimonio Histórico Español, e para poder regular o patrimonio inmaterial, que non estaba aí, crearon outra lei. Pero que se lees a lei, exposición de motivos, no momento que fagan unha lei nova, probablemente o refundan. Pero eu onte estuve no Ministerio, na reunión de Plan Nacional de Arquitectura Tradicional, que ten moito que ver con isto, e hai comunidades que empezan a defender que debían ser órganos distintos, que non terían por que estar no mesmo tempo. Por qué? Porque os ámbitos de protección do patrimonio cultural baseanse moito na tutela e a recoñecemento do patrimonio cultural inmaterial, o que non debe haber é tutela. As comunidades son maiorcitas, son libres. Que pasa? Que para tomar as decisións libres, que son a eles únicos o que lle pertenecen, as teñen que facer, lógicamente, libremente, pero as teñen que facer informadamente. E ás veces o que necesitan é un asesoramento, un acompañamento, un apoio desde a administración para que esa información, esa te apreve e dicir, oi, decisións que ti queiras tomar, tomas desde o punto de vista informado. E logo, o outro cabalo de batalla, eu creo que está nas medidas de salvaguarda. As medidas de salvaguarda, lógicamente, serán mellores, xustaránse máis, serán máis acaídas a unha manifestación canto máis se coñeza esa manifestación. Tamén canto máis doado sea de definir e canto máis concreta sea a posibilidade da comunidade portadora, o marco temporal, o marco espacial onde se define. No caso da Cervera é fácil, no caso do música de baile tradicional é difícil, porque eu cando estaba na subdirección me decían cal é a comunidade portadora? Decía, pues todos os galegos, porque están os que cantan e os que bailan, pero tamén están os que lles gusta que canten e bailen. Como eu decía antes, no caso das embarcacións, están os que construyen as embarcacións, están os que as usan, pero están os que lles gustan as embarcacións, e lles gusta saber das embarcacións, e lles gusta que nos portos nas rías de Galicia se hables. E tamén serán unha parte desa comunidade portadora, e terán que ter a súa capacidade de opinar. Que papel debe asumir aí desde o meu punto de vista? Propio, particular. Que papel debe asumir a administración competente, neste caso, a administración é un papel de representante da comunidade global, neste caso, da sociedade galega. No fondo, a administración debería ser un reflexo da sociedade galega. Hai eleccións, un parlamento, un partido que ti, elixes un goberno, en teoría, temos máis ou menos de acordo con ese goberno durante 4 anos, é o que representa a toda a Galicia. E a función de esa administración debía ser representarnos a todos. Pero non en contra das comunidades portadoras, porque o que iría en contra do patrimonio cultural e material. Sería representando todo en canto a concepto. Eso que leva? Que ás veces as propias comunidades portadoras, non no noso caso, pero en outras, non vou decilo porque temos poucas reconhecidas ou fáciles de reconocer, pero hai expedientes en donde a alegación di é que eu son, pero aquel non é, que é moi galego. Entonces non me metas a min, cando me recoñeces a miña, non me metas a min no mismo papel que es. Si é o mesmo, si uns... Vamos a ver, en Galicia, explicarme un día, non sei, se algún é de Sillero de la Liga, mellor pode aclarármelo aquí, que o cocido de Sillero de la Liga non se parecen en nada. Cousa que a mí me extrañaba. E se queredes saber a diferencia, é na forma de cortar o lacón, a cachola, ese, cando se pon na bandexa, se servir na mesa. Bueno, pero que eu son de Cedeiro, co cual falo de coñecemento de causa. En Lalín non sei se é certo, en Sillera cortan o cocido antes de sacar a mesa, en Lalín sacan a cachola inteira, o lacón inteiro, o tal, e se corta sobre a propia mesa. É unha diferencia crucial nun cocido. Pero que en Cedeira, que somos, con permiso de Corme, con permiso de Cedeira, os millores percebes de Cedeira, en Cedeira non cocemos para nada os percebes como os cocen en todo. Son dúas formas distintas, pero que naxe non os cosen. E iso é unha diferencia. Entón, claro, se andamos con esas pequenas diferencias,
entrando na diferencia sutil, nunca vamos chegar a definir un patrimonio cultural inmaterial, porque no fondo deberíamos primar o que nos achega a outros e non o que nos diferencia de outros. Eu creo que nese recoñecemento das parecidos é onde nos afianzamos máis na nosa identidade. Que no fondo o que debía perseguir o patrimonio cultural inmaterial. Entón, non debería haber ese risco. Cal é a xestión que debe facer a administración? Lóxicamente, desde logo, investigar, documentar, registrar, e unha vez que o registres, garantir que todo ese coñecemento que xa é un patrimonio cultural documentado, por tanto físico, se conserve. Un disco duro, como sexa. É certo que cando ahora estamos registrando sobre discos duros, vamos ter moito máis risco de perder. Eu teño fichas dos museos de Galicia onde están os bens patrimoniais que temos agora do ano 75 que os temos, xa podemos ler. Teño dúbidas que algúns dos bens que temos en algún GIS, unha que sepamos onde está o GIS e outra que se estamos con ele, que sepamos capaces de facer. Entón, iso é a función do vídeo. Remato por non ocupar máis. O tema é a das medidas de salvaguarda. Teñen que participar as comunidades protegidas, lóxicamente, pero non é unha carta libre das comunidades protegidas. Acábase de caer un recoñecemento nacional de unha manifestación cultural inmaterial porque a comunidade portadora decía o que tiña que facerlle ás administracións. Decía, a administración me ten que pagar, a administración me ten que dar este sol, a administración ten que facer isto. E a administración dixo, non vai ser. Había máis problemas nesa manifestación, porque non estaba ben registrada a comunidade portadora, só estaba unha parte da comunidade portadora que facía esa manifestación nunha parte moi concreta e que para nada se sentían identificados os restos dos membros desa comunidade portadora que estaban. Se queres saber, hai un doga que di que se incó, hai un doga que di que se... Bueno, neste caso non se desincou, deixouse caducar, é a acollida tradicional xacobea. E hai un conflito nacional, se está no tema, en canto a que significa a manifestación inmaterial dunha acollida tradicional xacobea. Pero que unha parte das comunidades portadoras que defenden eso, publicou outro día no periódico que para poder desenvolver esa actividade, esa manifestación, a Xunta de Galicia ten que pechar todos os albergues que ten no camiño. Porque lle supón unha competencia, según eles, desleal a súa forma de manifestar unha manifestación cultural. E que é? Que os seus albergues teñen menos criterio. Claro, eso non pode ser nunca unha medida de salto. Pero igual xa non estamos falando de manifestacións de patrimonio cultural inmaterial. Eu só vou introducir aquí un pequeno matiz que non dá tempo e non quero eu entrar no diálogo, pero creo que probablemente parte do problema está na propia identificación das manifestacións que se declaran. É dicir, que cando ti estableces o recoñecemento de algo como entroido, claro, ti non lle podes decir os de entroido de Laza como teñen que desenvolver a súa manifestación. Eles teñen moi claro como é a súa manifestación, como é o seu entroido, a que responde, cando empeza, que non empeza, o día que os de fora imos ali a ver a celebración na praza tal, empeza antes, moito antes, ten todo un proceso, eles saben moi ben e coñéceno. Claro, cando incorporamos esa manifestación nunha cousa global que o entroido, que son moitas manifestacións diferentes, aínda que respondan a celebracións, claro, entón, como identificamos a comunidade? Temos os conflitos, porque realmente temos moitas comunidades, pero realmente, probablemente, de manifestacións que son diferentes e que son autónomas e que igual requerían un recoñecemento, non? Entón, os prexuizos que se expresaron tamén parten dese recoñecemento global, non? E temos o caso dun... Bueno, non quero acaparar isto, Sí, perdón. no, que... Temos o caso, eu estou transmitindo o que se falou nos encontros, non? Temos o caso do flamenco, non? Ou do canto alentexano, onde eles realmente ven que ao seu recoñecemento como patrimonio excepción, efectivamente, é un prexuízo, non?
porque se está integrando nunha manifestación como flamenco moitas cousas, cando aí hai pois eso, unha heteroxeneidade Non de quero, expresión. non vamos a ter un debate, además podemos Sí. facer outro, pero poñervos un exemplo e pensar, porque o concepto de patrimonio cultural inmaterial é un concepto moi novo, está en desenvolvemento e é mellor que final. Un breve inciso, e perdonadme vos polo tempo. Interesa, estamos aquí. O mes pasado foi o Consello de Patrimonio Histórico Español en Roma. E decidiuse, entre as cousas que se decidiu nese Consello por os directores xerais do Patrimonio Cultural de España e os membros do Ministerio, son cal é a candidatura de Patrimonio Cultural Inmaterial que España vai presentar á UNESCO no 2027. España só pode presentar unha candidatura cada 2 anos e unha só. Ben, se presentaban 4 candidaturas. Hai un grupo de traballo que analiza 4 candidaturas. Unha era a sardana catalana. A outra era a trompa catalana, que non tiñan claro no propio expediente se chamaba trompa catalana ou trompa gitana catalana, co cual, en canto a comunidade portadora, xa tiña un problema de orixe. A outro era o carnaval de Cádiz. Eu creo que ninguna das tres ten ningún risco de desaparecer. Que estén en apoio, en risco de problemas e tal. Entendo que están buscando un recoñecemento, unha etiqueta, oi, queremos ser patrimonio mundial. Por que? Porque xa somos moitas cousas e queremos ser máis. A outra que era unha danza blanca, parecida a vosa, de Camuñas, un pobo de 800 habitantes de Castela-A Mancha, que foi a que saíu. Saíu porque hai un procedimento xurídico regulado, xurídico non, un procedimento, un acordo dos directores do Consello que dixo como se elixen esas candidaturas nun proceso en donde España só pode elixir unha e só pode mandar unha cada 2. E a de Camuñas cumplía esa candidatura, as outras non a cumplían, e ninguén dixo se foran mellores ou peores, e había formas de... Bueno, pois se montou un follón. Que ao final, afortunadamente, para os de Camuñas, saiu de Camuñas. Eu creo que, ademais, o patrimonio cultural inmaterial da UNESCO, e de aí os que vimos, está para salvaguardar esa manifestación, non o Carnaval de Cádiz, que non necesita apoio de ninguén. Pero todos queremos ser, ou todos queren ser, patrimonio mundial. Sí, non, iba a dicir que precisamente que antes comentabas que a administración, que o que facía co patrimonio cultural inmaterial fronte ao material, vamos, era recoñecer, pero na lei do patrimonio cultural de Galicia o que di é que a declaración de Vic do patrimonio cultural inmaterial é para garantir as medidas, non sei, tiña De salvaguarda. de salvagar. Sí, pero non hai, entre esas medidas de salvaguarda, non hai ningún réxime xurídico de protección. Nós non podemos obrigar a, nós non podemos decir que fagan isto, nós non podemos decir que deixen de facer, nós non podemos prohibir a alguén que faga. Xa. Sí, pero Nós, bueno, que a salvaguarda... Consellería de Cultura, eu asumir agora un... Claro, que non me corresponde. Bueno, continuamos y si tal, despois volvemos sobre este tema. Vale, no, estaba resultando de moitísimo interés, efectivamente. Eu creo que completamente de acordo porque ten que ver ca concepción de patrimonio que nos comentaban por la mañana, ¿no? Que se trata de un patrimonio, non de conservar o patrimonio, sino de garantir a súa reproducción no tempo. E quenes son os protagonistas para garantir esa reproducción deste patrimonio? As comunidades. O que pasa que, claro, non podemos deixar as comunidades solas despois de todos os retos que estamos describindo, todas as dificultades, tanto de dentro como de fora. Entonces, temos que axudar, empoderar e dotar de ferramentas a esas comunidades para que teñan a capacidade de reproducir e transmitir este patrimonio no tempo, que é o objetivo que queremos conseguir, non? Entón, bueno, pois todas as medidas que podamos facer, pero sempre sen olvidar que o noso objetivo é ese, as protagonistas son as comunidades. Entón, efectivamente, bueno, no caso da rega, porque é como moi inmediato. É certo que estamos neste momento, como estábamos a comentar, abandono do medio rural, población envellecida,
resulta simplemente os elementos materiais o que pode ser as labores de limpeza de unha levada para unha población envellecida, pois necesitan axuda. Pois ao millor as administracións locais, que son as que están máis perto dos veciños, sí, demostran interese en establecer acordos e axudas, efectivamente, non sustituir o traballo que lle corresponde ás comunidades. As comunidades son os obxectivos e protagonistas, pero sí pode haber acordos, axudas, porque efectivamente estamos nun momento de dificultade por ese despolamento e embellecemento da población. Axudalas para que elas podan, para facilitar esta transmisión do patrimonio, que é o obxectivo que como sociedade, porque en realidade as protagonistas teñen que ser as comunidades, pero o que comentábamos, nos interesa a toda a sociedade en conxunto o mantemento deste patrimonio, porque o que estábamos falando, non? Por todos tamén, incluso por todo o que representa tamén como tema de recarga de acuíferos e como solucións paisaxísticas, ecoloxísticas, ambientais, como todos os valores que teñen, non? Entón, neste senso, a administración a todos os niveis, as políticas públicas, e vamos orientando na alimentación de proximidade, na recuperación de terra agraria, axudas para a rehabilitación deste patrimonio material que é tan importante e que necesitan seguramente, non? As comunidades para poder reproducir o seu traballo tamén necesitan apoio para o mantemento dese patrimonio material. E despois, se queremos dotar de ferramentas as comunidades, pois eu creo que a labor da universidade e dos institutos científicos pois tamén ten unha parte moi importante, non? Tanto, por exemplo, no tema da rega tradicional é importantísimo todo o tema das ferramentas de gobernanza, porque é que xa se nos olvidou como repartir e como manexar recursos en común. Pois hai que axudar tamén as universidades poden facilitar ferramentas para dotar de ferramentas as comunidades que, xa digo, teñen que ser elas as protagonistas. Non sei, a Universidade de Granada con José María Cibantos, que é así como un referente, porque está traballando co tema do regadío tradicional, pois están traballando, por exemplo, investigando técnicas novas pois de mortero de cal para o tema da impermeabilización das levadas. Bueno, pois isto é, como comentábamos, un patrimonio vivo, non se pode fosilizar, entonces necesitamos avance e coñecemento e as comunidades necesitan asesoramento técnico tamén. Como facer o que teñen que facer? Teñen que facer elas, pero como teñen que facer, non? Asesoramento. E despois, por exemplo, bueno, hai o Instituto Geográfico e Minero de España, pois hai un proxecto que se chama WASA, que se pode ver o vídeo en internet, que están facendo un inventario de colleita, bueno, de eso din en castelán, de cosecha e siembra de lago. Pois están estudiando todos estes sistemas tradicionais, estudiando os beneficios que reportan. Isto tamén son ferramentas que teñen as comunidades para defender os seus intereses frente a outras visións. En canto ás medidas de salvagarda, por exemplo, no tema da rega tradicional, pois todo aquelo que podan empoderar as comunidades, darlles valor e recoñecemento social o traballo que están a facer. Por exemplo, unha das medidas que está prevista é o mes que ven, a mediados do mes que ven, pois se vai organizar unha xuntanza a nivel nacional ca idea de montar unha asociación nacional que sería a primeira sobre sistemas históricos e tradicionais de regadío, non? Bueno, pois se trata de facer rede, de poñer neste caso en contacto as diferentes asociacións, porque se trata de compartir problemáticas, dificultades, como defender os dereitos de rego. En fondo, funciona como lobby, non? Pois se temos problemas ca recoñecemento na legislación, pois vamos a ver como podemos visibilizarnos e tamén facer valer os nosos intereses, non? Ese traballo en rede pois pode ser unha medida de salvagarda que, bueno, pois pode estar así que empodera, ao final, as comunidades, non? E despois, se estamos a falar dos retos do mundo rural, non? Como este contraste entre o urbano e o rural e o descoñecemento tamén moitas veces, e tamén por parte da universidade, bueno, pois en Granada, por exemplo, pois se fan este tipo de actividades
de voluntariado con alumnos da universidade, non? Destas accións de aprendizaxe acción, non? Vale, ti traballas cas comunidades, te dedicas un día de traballo, coñeces como funciona, os beneficios que aportan, podes acabar compartindo unha comida e compartes como moito máis, non? Cedes o teu traballo, estás axudando as comunidades tamén, como mellor son envellecidas, e tamén isto supón como moitos beneficios para as comunidades, non? Porque lles dan empoderamento e ven xente de fora que está recoñecendo o que nos estamos a facer, non? Iso pode ser como moi positivo. O que hai como moitas cousas, non só o apoio económico das administracións, que a veces é no único que estamos a pensar, pero sí todo o que sexa empoderar e axudar e tamén valorar o traballo que están a facer, non? Que iso lle dá moitas ferramentas, non? Iso sería un pouco así como Ben, eu creo que seguen moitas cousas. Clemente xa nos falou antes de que a veces non fai falta moita cousa, quer dicir que ás veces os apoios son sinxelos e bastante viables, ¿no? para, para, para manter a manifestación, ¿no? E no seu caso, polo que eu entendín, xa de alguna maneira eles se buscaron a vida para conseguir ese apoyo, ¿no? que necesitan, ¿no? Para certas cousas, ¿no? Efectivamente. Como dicían os compañeiros, un dos elementos importantísimos da comunidade nosa, na nosa aldea, pois é que sexa libre. Libre para xestionar o que se recibe, para transmitilo. Sempre pois axustando pois ao momento que vivimos. Vale que cada vez é máis importante pois romper determinadas fronteiras que se quedaron moi atrás. A cuestión de xénero é un elemento pois, que nós deberíamos afrontar. E vais afrontando. Como decía antes, pois, unha rapaza foi danzante. Bueno, o día de mañá poderían ser 3 e 3. Sería maravilloso. Pois, que non é necesario que sean rapazas solteiras as que leven a virxe. As mulleres casadas tamén están suficientemente capacitadas para a santa. Ou, por exemplo, que non fai falta que sexan 4 homes fortes, pode haber unha rapaza ben forte que pode levarlo a Santa Lucía, por exemplo. Entón, esa capacidade para digamos, transmitir o que se recibe é aí onde ten que haber a liberdade, sempre cando tratando de axustala pues, ao momento actual, no que hoxe xa é, digamos, a situación distinta ao que foi o pasado. Entón, con ese elemento de modernidade sí que debe haber unha liberdade para transmitir. Despois, as administracións, como poden salvagardar ese patrimonio? Fundamentalmente eu diría de dúas maneiras. Por unha parte, as axudas económicas, porque fai falta pois, un inventario ou uns apoios para pois, lucir ese día. Pero, bueno, iso compras unha vez e queda comprado para sempre. É cuestión simplemente de cuidado para que conservar. Pero hai que ter en conta que, no noso caso, se non hai festa non hai danza. Iso implica gastos que son colaterais á danza, que son todo o gasto relacionado coa festa. Entón, efectivamente, tamén é parte da danza que haxe unha orquestra que toque. Entón, tamén fan falta cartos para iso. Por outra parte, a difusión. A difusión e a conservación é outro elemento importantísimo. E aí entra en xogo unha diatriba importantísima do que falastes, que é o xogo música, baile. No noso caso, a parte baile é a que se pode transmitir e a que se pode conservar. A parte musical está totalmente perdida. Non hai nada do que foi. Como se sai do paso? Pois botando man de algo que sexa que poida axudar. A muñeira chantada é unha muñeira moi estándar que se acomoda a calquera tipo de danza. Por acomodar se acomoda en vídeos de broma que saían de Dorita no Mago de Oz bailando muñeira de chantada. Se vale para, digo, frivolizando, o tema do versátil que é. Pois para nós viñanos de maravilla a muñeira chantada, pero nós non temos nin idea de que muñeira ou de que peza musical usaban os nosos antepasados para executar a danza a fervela. É que non temos nin idea. Pensouse esa danza, esa muñeira porque ten os puntos de bombo, os puntos de todo moi axustadiño para facer as venias á Virxe, para facer as rotacións mirando para o resto dos santos, para facer os corros polo medio dos santos, mesmo na parte final que sería un punto de muñeira.
vennos de maravilla esa muiñeira, pero non porque fose a que se usou, senón porque vennos ben agora, pero non temos nin idea de que era o que de que muiñeira, de que parte musical había. Si temos a parte dos bailes. A min, sendo neno, dixeronme, primeiro tens que facer así, despois así, despois así. E foronme transmitindo. Iso non se pode perder, porque é o que temos para conservalo. E iso é o que habería que conservar. E como é o que temos e é o que a referencia que temos, tamén estaría ben ter máis apoios ou máis axudas para investigar que hai en arquivos e hai fundamentalmente na parte dos obispados. Que hai? Que se conserva para, a partir de aí, ter máis información e que se poida transmitir pois, o pouco que nos chegou. Porque o que está perdido xa está perdido. E xa non hai volta de folla. Entón, eu diría, fundamentalmente, que a parte de salvagarda da administración viría pola parte económica e pola parte de difusión, porque por unha parte estaría difundilo, porque evidentemente nós como a calquera pois, veciño, pois gustalle los invitados á súa casa. E además que dentro deses invitados, pois, haxa xente de Pontevedra, xente de Vigo, xente de Ourense, xente de Negreira ou de calquer outro sitio que vexa como é a nosa danza, porque tamén sexa un invitado pois a nosa danza. Que haxa exposicións, por exemplo, e ata, por exemplo, unha actividade que fixo unha alcaldesa que estivo no Concello, que foi crear unha escultura cun danzante para poñer na praza da parroquia, algún mural, cousiñas inmateriais tamén que vayan fixando pois, eses elementos do que é a danza da cervela. Fundamentalmente diría nesas dúas vías como elemento transmisorio, pero sempre cando salvagarrando que nós somos o que temos que transmitir o que nos chegou axustando a realidade, pero sempre con esa liberdade de poder transmitir o que nos chegou. Grazas, Clemente. Ben, antes de dar paso, se alguén quere facer algunha pregunta, saímos mal de tempo, eu só quería decir que esta actividade e as actividades que hemos feito este ano non buscan respostas. Que é un pouco, a veces, o que nos di a xente. Non, bueno, pero que facemos? É dicir, non, o sea, todo o traballo que levamos feito e o informe que presentamos esta mañán e todo o traballo, o que están poñendo en cuestión é pois como se están facendo as cousas, si se están tendo en conta todos os aspectos que serían tal. Este ano pretendimos pois, dar voz ás comunidades e as persoas que están aquí representan esos encontros que temos coas comunidades e trasladar pois, a necesidade de repensar, de reflexionar e de buscar respostas a todas estas cuestións que están formuladas. ¿No? Un pouco nese sentido, eu quería remarcar un pouco a satisfacción das, bueno, nosa como coordinadoras desta xornada e dos encontros, bueno, incluindo tamén a Ángeles que colaborou nun deles, a satisfacción un pouco porque vemos que realmente xurdiron moitos temas, moitas cuestións, moitas cousas que poden dar pé a un traballo continuo bueno, que empeza a partir de entón, eso, nunca pretendimos ter respostas e eu creo que si conseguimos ter moitas preguntas, eu creo que boas preguntas tamén ben dirixidas e ben orientadas. E despois desta miña reflexión, nada, dou a palabra se algún quere facer algunha puntualización ou algunha pregunta ou incorporar algunha sí. Están aí vixiando o reloxo. Va. Bueno, boas tardes. Moitas grazas por esta xornada e por todo o desenvolvemento de todo o ano dedicado a este tema. Eu non poden estar aquí precisamente pola mañá, pero se estiven escoitando. Enhoraboa por todo isto xa parto dicindo que a ver se podes facer outra ou xornadas 2 porque non chego, hoxe non chego para falar de todo. Co que
co que escoitei pola mañá e co que, escoitei agora pola tarde, a min, estou moi de acordo coas cousas que comentou Manolo, que comentastes todos e todas en xeral, non? Pero que o que comentou Manolo Chaín especialmente, porque eran cousas que viña eu maquinando con eles e decía, pero realmente a as miñas dúbidas, e eu que levo traballando uns cuantos anos en temas de comunidades e educación e transmisión dentro deste grupo das persoas que o millor tamén, de alguna maneira, tamén decidimos ou definimos que pode ser patrimonio, non? Xurdíame esa cuestión en relación ao tema do patrimonio cultural inmaterial de cando falamos de identidades, a que nos estamos referindo concretamente? Porque, claro, identificación dunhas identidades por parte dunhas comunidades. Entón, claro, xurdíame tamén esa dúbida de cal é a comunidade, porque eu millor non danzo en Cervera, pero estou moi orgullosa de que eso se faga e de que se siga transmitindo. E como galega, quero que eso se siga facendo e que se manteña, non? Por poñer un exemplo, podería poñer outros en relación co territorio do que eu me sinto máis achegada ou máis preto, como é algúns da Ribeira Sacra, concretamente Chantada, que saliu agora a Muñeira de Chantada. Gracias, Clemente. En fin, a min xúrdenme moitísimas dúbidas, non sei se podedes respostalas, pero en relación precisamente a eso, que cales son esas identidades, non? Que deberíamos de definir, ou cales son esas comunidades. E despois hai unha cousa que me parece moi importante e ten que ver un pouco tamén co tema das embarcacións tradicionais e desa... Digo porque coñezo un pouco o caso e son moitos anos e foron moitos anos para chegar a un recoñecemento que tampouco sei até que punto esas comunidades están tamén moi satisfeitas, porque seguramente que quererían bastantes máis cousas, non, en relación con todo, co oficio. Vale, esta pregunta que plantexo, o tema do asociacionismo, é dicir, como diferenciamos o tema profesional do voluntariado? Non? Porque estamos falando de casos, por exemplo, de persoas que teñen un negocio que fan embarcacións tradicionais e que queren seguir traballando nese sentido e que eso siga adiante e que eu creo que eso tamén se debería apoiar, precisamente porque teñen recoñecido todas esas formas de facer nese oficio, etc. Con todo o que implica desa salvagarda. Pero claro, despois hai moitas outras cousas, por exemplo, a danza, a música, as regas, que teñen que ver, ao mellor, con outras estructuras, que implican outros oficios, que implican outros oficios profesionais, refiro, que dicir, ao mellor, arquitectos que desenvolvan un proxecto para que se manteña determinado canle, non? Por decir unha cousa. Pero, por outra banda, tamén están as asociacións que levan a cabo as cousas de forma totalmente voluntaria, na maior parte dos casos, que teñen que funcionar. Entón, como podemos, nese sentido, equilibrar, non, esa cuestión? Porque é algo tamén importante, quero dicir, aí detrás hai tamén unha cuestión económica bastante relevante, non? Que non saiu ao mellor tan claramente, pero a min parece bastante relevante. En relación ás cuestións de innovación ou de investigación, que eu tamén creo, e estou totalmente de acordo co que dixestes, que é importante facer e levar a cabo, tamén penso que é unha das cousas moi importantes que debe apoiar a administración, por suposto, é o que guardamos, salvagardamos e axudamos a conservar, porque, claro, cando estamos introducindo cousas novas, é algo diferente. Entón,
Por iso, e isto volve a pecha o círculo co da identidade, non? Que é o que se salvagarda, que é o que se documenta, que é o que documentas unha cousa, temos ese catálogo, temos esa información, transmitimos eso, pero despois eso hai que modificalo, como ben Clemente decía, pois como é algo vivo, ten que evoluir. Entón temos que ir incorporando novas cousas. Que cousas se incorporan e que cousas non? Quen decide eso? Unha vez que tes xa esta cuestión traballada, quero decir, catalogada, inventariada, como eso vai evoluindo? Que vai evoluindo en función das necesidades da sociedade actual. Pero claro que a sociedade actual xa ten un problema de envellecemento, despoboamento, de necesidades de ter unha wifi que antes non tiñamos, se queremos recuperar unha tradición que teña que ver, e isto tócame a mí máis persoalmente, pero bueno, non é o mellor o momento de decirlo, pero se queremos recuperar unha tradición que ten que ver cunha festa, temos que sementar o pan, hai que sementar, temos que ter un terreo, temos que ter persoas que queiran ir ali e sachalo ou fresalo e botarlle o esterco e despois, etcétera, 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 non? E non toca sempre no momento en que nos vai ben porque é fin de semana, senón porque o mellor tes que facelo un día entre semana que cando fai sol e non chove e hai un temporal. Entón, bueno, perdón, nada máis, non sei se podedes contestar alguna destas cousillas. Gracias. Non, o sea, demasiadas cousas, Mar. Unha, abres un melón que o da identidade que non imos entrar nel, porque quer decir, de que falamos cando falamos de identidade, que identidades, probablemente hai unha certa confusión entre o valor identitario para os galegos de certas manifestacións e o que é a comunidade portadora. O sea, eu non son comunidade portadora da música e o baile, para mí a música e o baile é un elemento identitario da cultura galega e para mí é moi importante, pero eu non estou directamente involucrada na música e o baile, eu non son parte desa comunidade portadora. Eso non quita o meu interese, a miña vinculación con esa manifestación, non? Entón, eu creo que neste tema non nos dá, o sea, teríamos que reempezar a xornada para falar deste tema. Sí, ás 9 da mañá. Non sei se Manolo quere decir algo sobre o tema do asociacionismo e a cuestión profesional, o sea, eso tamén é outra peculiaridade de algunhas manifestacións que é pois, o carácter de forma de vida, tamén non hai manifestacións que son o sea, tamén hai xente que vive da música e do baile e non deixan de ser comunidade, efectivamente, que non hai por que poñer unha raya entre o profesional e o asociacionismo e non ten por que separarse. Eu creo que quedou claro que ganar cartos con unha manifestación cultural e material non é malo. E despois o tema da investigación, está claro que hai que traballar nesa vía. Eu creo que todos en todas as intervencións quedou claro eso, desde unha cosa que parece como moi clara no seu contido, que é a Baza de Cervela, é necesario a investigación no tema da rega, no tema dos oficios, en todos, e iso probablemente é un paso previo a tomar decisións de salvagarda, porque primeiro habría que facer eso se falou pola mañá. Se me permitides, fago así unha síntese para darlle unha resposta a Mar, que realmente eso nos está abrindo aquí melóns que non nos dá tempo. Engadiría dous cousiñas, dúas moi rápidas. Sí, Clemente. Do que vexo para min o que é a pregunta xenérica. A ver, unha cousa importante é con respecto ao tema de que os cambios. O importante é que non se perda a esencia. Eu dá igual que sea home que sea muller. Poñome a facer a danza e a danza non vai perder esencia. Outra cousa é que se engadiren elementos novos que fagan que se perda a esencia do que é en sí o que se quere transmitir. Despois, outra cousa, ten que ver respecto, para nós, para min, baixo a miña forma de ver, o importante é que haxa un elemento común que é a aldea, a Cervela. E que haxa respeto, cariño e amor á aldea. Despois, eu vos preguntaba ao principio, o exemplo que vos poñía. Eu, por exemplo, nacín na aldea, vivín moitos anos, viñeme para aquí e sigo sendo da aldea. O neto da señora Mercedes de Barroso
que naceu en Madrid, a súa nai naceu en Madrid, pero veñen á aldea, disfrutan da aldea, viven da aldea, neses días que están de verán, impide que perda a identidade porque, pois aí está, e eles son madrileños, fillos de madrileños e netos de xente da aldea, pero onde baixar. E, sin embargo, veñen á aldea e son felices e fan a danza como a calquera veciño cando non o naceron aí e non son da Cervela propiamente dito. E si, aí, o respeto é outro elemento tamén importante, o cariño á aldea, que non se perda. Ese é o elemento importante. Aí tes a resposta de identidade. O sea, Clemente pechou perfectamente o tema. Máis desde a aldea. Efectivamente, bueno, Totalmente de acordo, desde a exacto. aldea. Porque Estamos desde a aldea, porque no fondo, se estivésemos na aldea, podíamos agrupar todas as manifestacións que o centro Sí. na aldea, a música, o baile, a rega, Claro. todas. Claro, xente que se foi, Incluso os oficios son máis desde a aldea. seguiron vindo e xa non houbo a convivencia aquí, non houbo, digamos, residencia habitual aquí. Hai veraneo, uns días, pero siguen tendo ese apego levando a cabo esa tradición. De facer comunidade, non? Tamén desde a diáspora. Claro. Ben, temos que pechar xa a media hora tarde. Nada, trasladaros outra vez que nos estamos moi satisfeitas do desenvolvemento das xornadas, pero que a todos vos, aos que nos escoitan na distancia e os que nos vayan escoitar despois, noutro momento, a través da canle, eso, efectivamente, suxestións, opinións, análise, etcétera, preguntas, máis preguntas para sumar de todas estas. Nada, espero que fora do voso interese esta xornada e eso, moitas gracias a todos por estar aquí.